Bueno, pues buenos días a todos. Celebramos la sesión ordinaria del Pleno de la Corporación, xoves 30 de xullo de 2020 ás 9 horas por medios telemáticos. O primeiro punto do orden do día é a aprobación se procede do borrador da ata da sesión anterior, o pleno ordinario do 25 de xullo do 2020. Algunha cuestión ao borrador da acta? Sí, eu quería comentar unha cousiña que nos gustaría que tamén se recolleran as intervencións. Pero non se transcriben, está xa establecido no ROM que non se transcriben as intervencións, se incorpora o hash da videoacta. Está aprobado antes de incorporarme eu, no momento que se utilizou o sistema da videoacta. Ah, desde a videoacta, dis? Vale, sí. Vale. Xa fai tempo antes de incorporarme. Entonces, ali, bueno, faise, vale, non te preocupes. Ok, nada máis. Vale. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidade. Muy bien. El segundo punto del día es dación de conta do decreto dictado pola Alcaldía Presidencia número 1546/2020 relativo á modificación do decreto de delegacións da Alcaldía Presidencia. Sí, é o decreto que sustitúe o anterior en materia de delegación de competencias. Non sei se fai falta que demos lectura a todo pola extensión do decreto. Se xa o conocedes, é unha toma de razón simplemente. Vale. Bien. Vamos con el punto número 3, que es dación de conta do informe de Tesorería Municipal do segundo trimestre de 2020 de cumplimiento de plazos de morosidade, Lei 15/2010. Igualmente, é unha toma de razón da corporación. Ben. E o punto número 4 é dación de conta ao Pleno da Corporación do informe emitido pola Intervención Municipal co asunto Resumen anual control interno, artículo 37, Real Decreto 424/2017. Sí, é para toma de razón igual. O punto número 5 é modificación da Ordenanza Fiscal número 32, reguladora do precio público pola prestación do servicio público na Escola Infantil Municipal de Arteixo. Sí, aquí sí que require votación. Ditaminado pola Comisión Informativa de Asuntos Económicos, celebrada o pasado luns 27 de xullo de 2020, sométese a consideración do Pleno, se procede á modificación, para non dar lectura a todo o texto da modificación pola súa extensión igualmente, a aprobación inicial da modificación da ordenanza número 32 do precio público pola prestación do servicio público da Escola Infantil Municipal de Arteixo, quedando o texto como se incorpora no seu literal. Asimismo, en segundo lugar, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia concedendo un plazo de 30 días hábiles contados a partir do día seguinte á publicación do mesmo para a información pública os oportunos efectos de reclamación e suxestións. Asimismo, dita información expoñerase tamén no tabuleiro de ditos municipal, na sede electrónica e nun diario desde maior tirada da provincia. Terceiro, a presente aprobación inicial entenderase definitiva no caso de non se presentaren reclamacións ou suxestións na mesma sin necesidade de acordo plenario, de conformidade co disposto nos artigos 17.3 do Real Decreto 2/2004 de Facendas Locais. E, por último, proceder á súa publicación íntegra novamente incorporando as modificacións aprobadas entrando en vigor unha vez que se produzan. Algunha intervención? Espera. Non sei se Antonio quere intervir, senón si interviría eu. No voy a intervenir, Xurxo. Gracias. Entonces, Xurxo? Sí. Ben, bo día a todos e a todas. Bueno, por comezar, sabemos xa a compensación que vai recibir o Concello por aplicar esta modificación? Por outro lado, quería comentar, xa que empezamos cunha pregunta, quería comentar que non nos importa ao fin e ao cabo que non se cumpla co Real Decreto 2/2004, que di que os importes dos prezos públicos deberán cubrir como mínimo o custo do servizo. Ao fin e ao cabo, nós estamos para dar servizo e incluso Evidentemente, claro que hai que cumplir a lei, pero nós estamos tamén para dar un servizo e ao fin e ao cabo son impostos de toda a veciñanza, non? Pero que sí nos parece, e dado que estamos nos tempos nos que estamos, que se prevé unha crise económica de longo percorrido, nos non estamos pola labor de subir os prezos, aínda que haxa algún informe que di que non son de gran impacto, pero non estamos pola labor. Nós pensamos que se deberían conxelar. O Concello sabe que, ou mellor dito, o goberno sabe, o goberno local sabe que estamos nunha crise casi sen precedentes, que non sabemos aínda nin o que dura, nin o que durará, nin como vai ser o futuro. E sábeo porque ademais tomou medidas nos meses pasados moi contundentes para paliar os danos que poidera haber no mundo económico da nosa sociedade municipal e, por tanto, creemos que subir os prezos non favorece para nada ou incluso contradí un pouco as medidas que se tomaron hai uns meses. Que pasa? Que ademais subir os prezos non favorece nin a conciliación, nin vai máis alá incluso da posibilidade da igualdade, non é que non aumentan nin os descontos, nin a porcentaxe de descontos. Non vemos que esta modificación vaia só encamiñada a compensar un pouquiño as diferencias coas escolas que ten a Xunta no Concello, non? Tamén nos falta, ou vimos que nos falta un pouquiño de información á hora de saber porque di no artigo 6, para ser concretos: a falta de pagamento de dúas mensualidades consecutivas ou tres alternas, sen prexuicio da súa exixencia polo procedimento administrativo de constrinximento, orixinará a perda do dereito á praza. Sabemos exactamente cantos casos destos houbo, cantos casos se poideron dar, porque eu penso que no futuro se van dar, porque vai haber xente que non poda pagar. Por que non aumentamos tamén eses prazos? Aínda que ben sei que o artigo 7 di que se poderá facer unha revisión das tarifas fixadas inicialmente. Pois a iso vamos e nos remitimos. Nada máis de momento. Charo? Sí, bo día. Ben, nós imos votar en principio a favor, como xa adiantaron os meus compañeros na comisión do luns pasado. Ao final, certamente, se trata de adaptar a ordenanza, ou neste caso, a parte que lle corresponde á Escola Infantil Municipal que temos, adaptala, pois, a unha modificación que exixe a propia Xunta de Galicia para implementar no resto ou nas escolas infantiles, neste caso, de Galiña Azul, que son as outras dúas que temos en Arteixo, non? Tanto a que construiu Amancio Ortega como a que hai en Pastoriza. Polo tanto, pódese decir que é un tema meramente técnico, aínda que creemos que a modificación, ese novo criterio, é positivo, evidentemente, para todos os veciños de Arteixo. E xa que falamos do tema das escolas, bueno, neste caso de escolas infantís, solicitarlle, rogarlle por parte deste grupo, que creo recordar que as escolas reabren as súas portas o día 3 ou 4 de setembro, e que como goberno e como corporación lle temos que dar todo o apoio e toda a colaboración tanto ás mestras como ás educadoras, como ás propias familias que levan os seus cativos ás escolas infantís, e exixir que a Xunta cumpra con todas aquelas medidas necesarias para protexer, pois xa digo, a todo o colectivo do contagio, non? Polo tanto, Eso, insistir nesa colaboración estricta e, se é necesario, que o Concello de Arteixo tamén implemente todas aquelas medidas que complementen aquelas que a Xunta ao parecer ten previsto. Pola nosa parte nada máis, e incidir no voto a favor neste punto. Gracias. Inés. Y buenos días a todas y a todos. Pues en este caso agradecer vuestro voto a favor, Charo, vuestro grupo, y que comprendáis pues precisamente que realmente pues es una adaptación a las exigencias ante la normativa, ¿vale? Que es un tema meramente técnico y no tanto como la exposición que mencionaba Xurxo, utilizando ya la demagogia en cuanto a subidas y demás, simplemente es el IPC, hay que establecerlo, así lo hizo ya la Xunta en su momento y nosotros nos tenemos que regir a esa subida. De todas maneras, para mayor tranquilidad, hablamos que en la mayoría de los casos hablamos de la subida pues de 1 euro. Por ejemplo, en uno de los tramos de rentas comprendidas, por poner un ejemplo, de entre el 50% e inferiores al 75%, de 33 euros, las familias pasarían a pagar 34,91. O sea que la diferencia es mínima. Aún así, de todas maneras, como ya decía Xurxo, sí que se hacen revisiones en cuanto si alguna familia tiene alguna problemática o su situación familiar y económica varía, pues se vuelve a valorar esa situación y se ajusta, y al igual que tienen otro tipo de medidas que favorecemos desde otros departamentos para, si hay problemática económica, pues que se le pueda asumir. Y en cuanto a la previsión económica que tenemos prevista, pues estamos hablando de sobre un 40 o un 50% de estimación, sobre unos 70.000 euros aproximadamente al año. Pero esto puede variar mucho, porque también, como decía Charo, sin duda, desde el Concello, desde la Xunta, sí que vamos a colaborar y a poner todas las medidas de seguridad y de apoyo necesarias para que iniciemos con toda seguridad para las familias, pero es cierto que las familias tienen miedo y en muchos casos, pues igual inicialmente no quieren ir. Es verdad que os comento también que en este curso, en estos días hubo familias que están rechazando el inicio del centro escolar un poco por ese miedo, ¿no? Y nada más que decir, agradecer el voto al Partido Socialista y tirar para adelante. Gracias. Xurxo, quieres? Sí. A ver, non, eu creo que expuxen o meu punto de vista e eu creo que non é necesario xa entrar a matar a primeira hora demagoxia ou se non. Eu creo que expuxen o meu punto de vista, creo que o razonei e creo, podo estar equivocado ou non, pero nunca entraría a valorar si os demais utilizan a demagoxia ou se minten ou si tal. Non, simplemente eu, coa documentación que teño diante, expoño o que creo oportuno, non? Entón, pois ratifícome no que dixen anteriormente e creo que é cuestión de que se revisen, como pon o artigo 7, que se revisen as tarifas e nada máis. Eu creo que o goberno local sabe que estamos nun momento tremendo, moi difícil, e eu creo que non é cuestión tampouco que agora mismo sometamos ás familias que queren deixar os seus nenos ou nenas ali, que as sometamos a máis carga, no?, económica, nada máis. Charo, Inés. Inés, ¿no? Por eso. Ah, sí, nada, simplemente que respeto, por suposto, a postura de Xurxo e estamos de acordo que hai que seguir favorecendo as familias e simplemente eso, que vamos a adaptar ao novo texto normativo, pois tanto a normativa como a realidade actual que estamos a vivir en estos momentos. Simplemente, pois vamos a proceder á votación. Bueno, bien en el pleno con total tranquilidad. Lo único que sí que, pues en este caso Inés, la portavoz del Partido Popular, pues bueno, cuando tenemos un contrato firmado y donde el contrato está reflejado el incremento del IPC anual, Pues no es que este gobierno local tenga la intención de subir los precios, sino que es un contrato que está firmado, que es la misma situación, y lo reitero, que había pasado aquí con el tema de la piscina, que no se pagó durante muchos años el IPC a la piscina, no se le subió el IPC tampoco a los usuarios y al final tuvo que asumir ese gasto lo que es el Concello. Y probablemente este contrato o este tipo de contrato en escuelas infantiles que, pues sí, se dará la casualidad o la extrañeza de que, oye, pues en municipios gobernados por el Bloque Nacionalista Galego, pues tengan también escuelas infantiles con contratos y que tengan también, por desgracia, puesto que tienen que subir lo que es el IPC y se vean también obligados a subirlos. Y probablemente en la Diputación de La Coruña tengan varios contratos donde también está regulado que el incremento anual del IPC y, bueno, pues también nosotros podemos decir que le pedimos a la Diputación que no cargue contra lo que son los ciudadanos la subida de impuestos del IPC. Hombre, yo creo que no entramos de ninguna manera a perjudicar, pero claro, lo que no se puede hacer es cuando hay un contrato ya firmado y está ahí regulado, pues en esa situación, y sobre todo que esta modificación de la ordenanza es para, en ese sentido, exonerar de un poco de lo que es pagar a las familias que tengan más de un hijo. Es que es el caso contrario, es una modificación de ordenanza para que las familias paguen menos y, bueno, pues si usted dice que en ese caso subir el IPC pues no está bien, pues bueno, pues las administraciones en ese sentido, pues no sé qué vamos a hacer en estos momentos. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Muy bien. El punto número 6 es subvenciones ás entidades locais mediante concurrencia competitiva para actividades e equipamentos culturais no Concello de Arteixo 2020. Sí, dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno celebrado o pasado luns día 27 de xullo, sométese a votación a primeiro punto, aprobación das bases reguladoras de subvencións municipais destinadas a entidades para a realización de actividades e equipamentos culturais, segundo o literal que se transcribe, e en segundo e último lugar, a publicación das bases aprobadas no Boletín Oficial da Provincia. Alguna intervención? Antonio? Xurxo? Sí. Ben, por donde empezar? Vamos a ver. Comezamos xa polo título. Eu creo que, bueno, o título xa non só é un pouquiño enganoso, porque non só aquí se están ofrecendo subvencións ou, bueno, son as bases reguladoras a entidades locais, senón que tamén entran as persoas físicas, non? Eso eu creo que é un erro, bueno, que hai que subsanar, non? Porque despois podemos entrar a valorar si en vez do 10% debería ser o 13 ou 15, etcétera, etcétera, de gastos de funcionamento de entidades, e o número de socios poderían ser 10 ou 20, pero hai cousas que deberíamos subsanar, creo que xa, non? Porque o título di bases reguladoras para concesión de subvención mediante concurrencia competitiva a entidades locais e persoas físicas, como ben pon no punto 3 de beneficiarios no apartado 2, que pon que tamén poderán ser considerados comunidades veciñais, comités de organización e persoas físicas, non? Bueno, a verdade é que tamén consideramos que os criterios para a concesión da subvención, os criterios xerais son moi, moi subxetivos. Aquí non hai valoracións nada obxectivas, porque o primeiro criterio é o interese da actividade ou investimento. Isto é valorable, para min serán uns de maior interese, para outros serán de menor interese, etcétera, etcétera. O segundo, número de beneficiados. Pois podemos entender incluso que é todo o Concello de Arteixo o número de beneficiados dunha posible actividade. Que o coeficiente de financiamento, pois seguramente que as entidades ou as persoas físicas Poñerán bueno, o coeficiente que máis lles interese, evidentemente. Ou a colaboración cos programas culturais e festivos municipais, que non sei se todo o mundo pode entrar a colaborar co Concello en festividades ou sea, isto é moi subxetivo e aquí a puntuación depende de tanta subxetividade, con tanta subxetividade que por cada punto a maiores recibirán 150 euros máis hasta uns posibles 7.500. Entón, isto é moi subxetivo. E por outra banda, que a comisión de avaliación, a parte da persoa técnica, haxa dous concelleiros ou concelleiras, como é a de Cultura e de Servizos Económicos, eu penso que está fora totalmente de lugar que a parte política esteña na comisión de avaliación. Isto non, eu penso que non é de recibo. Tamén poderíamos valorar outras cuestións, pero non vou entrar, por exemplo, en que as facturas de máis ou de menos de 300 euros podan ser, digamos, facturas pagadas en efectivo, porque, bueno, eso é valorable e poderíamos uns poñer máis, outros menos, etcétera, etcétera. Pero o que non é de recibo é que esa comité de avaliación e esa subxetividade sexan o primordial para a concesión deste tipo de subvencións. Tamén me gustaría que quedara máis claro si entran viaxes culturais ou non, porque unha excursión pode ser unha viaxe cultural. Claro, si entramos na terminoloxía e hai ambigüedade, pois algunhas veces adoptaremos unha postura e outras veces outra. O sea, esta normativa que entendo eu que podería ser beneficiosa á hora de potenciar e promocionar as actividades culturais dentro do noso concello, aínda que fosen de todo tipo, pois a verdade é que queda moi moi floxa, non? Nada máis. Charo? Sí, ben, nós imos a votar a favor. Creo que tuveron vostedes un acerto hai 2 anos, creo que se aprobou a ordenanza hai 2 anos, no 2018, unha ordenanza, pois eso, precisamente para adxudicar as subvencións de forma ou mediante a concorrencia competitiva. Por un lado, creo que este acordo se adoptou porque a intervención municipal xa levaba anos dicindo que se estaban facendo incorrectamente, adxudicando de maneira nominativa absolutamente todas as subvencións que se adxudican neste concello. E vaya por diante, que a min me dá igual a ideoloxía. En principio é criticable se faga aquí, se faga na Deputación, se faga nos concellos que gobernen outras forzas políticas. Eu o que digo que este tipo de métodos de subvencións nominativas deberían desaparecer. E repito e reitero que me dá igual que se faga nun sitio ou noutro, cunha ideoloxía ou con outra, porque eu creo que debemos favorecer, por un lado, a transparencia e por outro lado, a equidade, unha vez que estamos utilizando cartos públicos e, polo tanto, cartos das nosas veciñas e veciños, non? Moitas veces, eu creo que todos os que estamos neste pleno sabemos que moitos veciños poden chegar a opinar e moitos opinan cando pasan estas cuestións, estas adxudicacións de subvencións a dedo, pois pensan e tamén o din, e tamén seguramente yo din os políticos que gobernan os concellos, e pensan que se asignan cartos públicos dependendo como che caia mellor ou peor algún membro da directiva ou incluso si o presidente ou algún membro da directiva é da túa cor política. Polo tanto, creo e reitero que vostedes acertaron hai 2 anos modificando e chegando a este tipo de adxudicacións de medios públicos e, polo tanto, creo que estamos na liña, creo, acertada para favorecer o tecido asociativo. Pero xa digo, dunha forma xusta e equitativa, sin chegar a pensar o que en moitas ocasións teñen pensado e comentado moitos dos veciños. Polo tanto, reiterar o noso voto a favor. Moitas gracias. Inés. Sí, ben, pois de novo agradecer, Charo, o voso voto favorable. En este caso, sí é certo que falamos de criterios subjetivos. En este caso, pois precisamente estamos a falar de concorrencia competitiva, que calquera entidade do Concello de Arteixo que queira promocionar e que queira potenciar actividades do fomento da cultura, xa sexan actividades ou equipamento, poden optar a esta liña de subvencións, e son as subvencións que xa viñamos facendo durante anos pasados, que teñen boa percepción por parte das entidades sociais, que están funcionando e que cando falabas de criterios, en este caso Xurxo, de cara ao número de beneficiados totais, pois efectivamente non é o mesmo que unha entidade favorezca a un número de socios determinado de 20 socios a outra entidade que realmente poida beneficiar a maior parte do Concello de Arteixo. Evidentemente, incluso xa o presuposto que presente esa entidade probablemente non sexa o mesmo, que sexa moito superior, de aí que as cantidades pois varían ata un máximo de 7.500 euros. Por tanto, esta son a aprobación das bases, como ben reflexamos no plan estratégico, debe de ser así, por eso as traemos hoxe aquí, e logo nos queda pendente pois da convocatoria, de publicar a convocatoria e que as entidades poidan optar a esta liña de subvencións e, polo tanto, o que queremos é seguir fortalecendo e favorecendo a cultura no noso Concello e esta nos parece unha das liñas máis apropiadas porque queda aberto a todas as entidades sociais pois para seguir, de algunha maneira, activando este tipo de accións. Nada máis, moitas gracias. Podo? Sí, Xurxo, sí. Ben, evidentemente, eu concordo, por exemplo, co que dixo Charo, de que é mellor sempre a concorrencia competitiva que a nominativa. E, de feito, neso, noutras administracións tamén estamos traballando. Mais, dito isto, as bases que aquí se traen son, como xa dixen antes, un pouco ambiguas e que tiñan que obxectivizarse un pouquiño máis, porque todo o mundo pode entender o que é a cultura, pero a cultura é algo tan aberta ao que realmente fai o ser humano que calquera cousa pode ser cultura. E poño un exemplo das festas do Santiago Apóstolo, que de 9 actos, 3 son misas, que, por certo, misas que queiramos ou non, cando paseas por diante do paseo, hai que escoitalas. Si eu non quero escoitar, dá igual. Hai que escoitar as misas cando se un pasea por ali, para ver os patos. Pero, claro, un programa como o do Santiago Apóstolo deste ano, que pon Santiago Apóstolo Arteixo, programa cultural, en o que vemos que hai esas 3 misas, o sea, casi un 30% da actividade cultural do Santiago Apóstolo son misas, eu creo que, claro, despois podemos entrar a valorar con estos criterios e, bueno, non estar un pouco acorde do que é realmente a cultura ou o patrocinio da cultura, non? Entón, por eso falo eu da subxectividade. A subxectividade non debe ou se queren a subxectividade ou novos proxectos innovadores, fagan vostedes unha proposta de subvención para programas innovadores en canto a cuestións culturais, non? Entonces, pois, bueno, eu creo que por aquí non debemos pasar, non? A cultura sí, pero a cultura facemos todos, pero, bueno, si ven unha asociación cultural pois que quere facer 24 misas, pois adiante, non? Que pasa? Que non, a cultura é outra cousa. O pobo de Arteixo e a veciñanza de Arteixo, bueno, pois terán que medir cales son esas actividades, terán que bueno, solicitar esas actividades, esos eventos que queran facer e, bueno, a valoración creemos que ao mellor non poderá ser a mellor, non? Nada máis. Inés? Sí, bueno, neste caso temos que diferenciar as actividades organizadas polo Concello de Arteixo e Xurxo, o tema das misas e do Santiago Apóstol que estabas a mencionar agora, e outra cousa son as actividades que queiran promocionar as entidades sociais, que é do que estamos a falar agora aquí, que é ao que van destinadas este tipo de subvencións, o sea que non vamos a mezclar. E logo, ademais, na finalidade e obxecto das bases, na primeira folla e na segunda, precisamente, describe o tipo de actividades ao que está aberto, que precisamente abarca todas as actividades innovadoras e proxectos que podan presentar as entidades e tamén as que quedan excluídas. É dicir, que non calquera actividade, unha viaxe de ocio, de porque sí, evidentemente, eso non vai a ser financiable. Agora, unha viaxe co seu obxectivo finalista sexa cultural e potenciar as pois en este caso sí se vai a valorar. Polo tanto, non vamos a mezclar estas cousas. E logo o tema tamén da comisión que comentabas a nivel político. Vamos a ver, entendemos que estamos a falando aquí dos cartos de que lle vamos a facilitar as entidades e, polo tanto, evidentemente, a persoa que está encargada da Consellería de Promoción Económica, o sea, perdón, de Economía, tamén debe de estar ao día de todo isto e, sobre todo, tamén para cruzar os datos, porque é verdade que unha entidade social sin ánimo de lucro que está empadroada no Concello de Arteixo pode optar a diferentes subvencións en liñas que sacamos. Entón, tanto a nivel técnico como a nivel político está ben que estemos informados e que non se dupliquen tampouco esa liña de financiación, senón que este coordinado plenamente, tanto na práctica, no Departamento de Cultura, en este caso, como tamén dentro do Departamento de Economía, pois que haxa esa coordinación e que se traballe pois e supervisando realmente pois as cantidades que se van a conceder a estas entidades. Polo tanto, non mezclemos as actividades que organizamos o Concello respecto das entidades sociais, que era un pouco a intervención que estabas a facer agora comparando co Santiago Apóstol. Nada máis. Gracias. Mira, eu simplemente xa brevemente, por aportar. A ver, Ajustamos a los tiempos y a los turnos, Xurxo. Sí, medio minuto. Dade a volta aos criterios xerais para a concesión de subvencións e a comisión de avaliación, que seña unha comisión de avaliación sobre todo técnica e non política, nada máis. O teremos en conta, Xurxo, gracias. Vale. Bueno, Xurxo, en este caso que tú has hecho la intervención, agradecemos el apoyo en este caso del Partido Socialista, la intervención de Charo. Bueno, pues decirte, Xurxo, que igual que en otros plenos siempre nos echabais la bronca, pues yo ahora voy a hacer también un poco crítica hacia ti, en el sentido de que la información sobre este punto y sobre las subvenciones se os dio el miércoles 22, la comisión informativa fue el lunes pasado, tuvisteis 8 días para un poco ver el expediente, analizar, hacer propuestas y tengo que decir que en la comisión informativa no hicisteis absolutamente ninguna intervención. No se dijo absolutamente nada. Yo eso soy incapaz de comprenderlo porque, tal como estás planteándolo aquí ahora en pleno, lo que tenemos que hacer es retirar la ordenanza del orden del día. No la aprobamos. A mí me gustaría que, y en este caso que se dio la documentación y la información con tiempo, no entiendo por qué en la comisión informativa no se expuso pues un poco las peticiones que se están haciendo ahora. No soy capaz de entenderlo. Criterios muy subjetivos, número de beneficiados, tal, ¿por qué no se dijo anteriormente? ¿Por qué no se dijo en la comisión informativa? Yo creo que en este caso la manera de proceder no es la adecuada, a no ser que queráis que se retire. Si se retira, pues en esta situación también de crisis y con la dificultad para las entidades culturales y con lo que está avanzado el año, pues bueno, podría llevar a que no diéramos subvención. Y tú eres responsable de cultura en la Diputación, de la Comisión. Pues yo estoy seguro, seguro, seguro que en los criterios de adjudicación de lo que son las subvenciones, en la Diputación es todo objetivo. Estoy segurísimo, Xurxo. No hay nada, absolutamente nada de subjetividad en la concesión de subvenciones en la comisión que tú presides. Es más, también es que no hay casi ni una subvención nominativa por el tema de cultura, casi ninguna, ¿no? Está moi ben eso de vir aquí a decir isto, e logo, eu creo que, se non me equivoco, que, oi, a lo mejor me equivoco, eso me poderedes decir vos, pero eu creo que, como dixo Charo, que esta ordenanza foi aprobada no 2018, foi aprobada no 2019, e se non me equivoco, creo que votastes a favor. Creo, eh? Creo, se non me equivoco. Non sei que pasou ao mellor nos anteriores anos e agora chegou este ano e, bueno, pois parece a subvención é floxa, é floxa, é floxa. Bueno, pois eu, como comprenderás, pois creo que deberíais haber hecho aportaciones en la comisión informativa y, si fuera el caso, pues procedíamos a no llevarlo a este pleno. Y luego, ahí también me tienes que perdonar, pero sí que es verdad que quisiera hacer una pequeña mención a el tema de las fiestas del apóstol de este año y el tema de las misas. Pues sí, Xurxo, efectivamente, este año no te pudo molestar nada porque no pudo salir, no pudieron hacer las alfombras, no pudieron salir en procesión. Este año puedes estar tranquilo que no tuviste que sufrir las molestias de que pudiera pasar la procesión y pisar las alfombras. Este año, por desgracia para todos, estamos ante una situación complicada y, bueno, pues no, los vecinos de Arteixo, los que quieran libremente, porque hay vecinos que no son creyentes, pero que le gusta ir a disfrutar de lo que es la realización de las alfombras, pues bueno, pues en este caso, pues ala, no nadie te ha molestado, Xurxo. Procedemos a la votación. Bueno, nada, venga, xa falaremos deste tema. Ya. Votos a favor del punto número 6. Abstenciones. Antonio, a favor, abstención. A favor, entendí yo, ¿no, Antonio? Voto a favor. Vale. Abstenciones del Bloque Nacionalista. Vale. Bien. Entonces, empezamos con el punto número. Mira, unha cuestión, Carlos. Nós non nos íbamos a abster, íbamos votar en contra. Ah, perdón, perdón. Ah, vale. Vale. Como non dixeche votos en contra, pois Perdón, non perdón. podemos votar. Vale. Ana, entonces, voto en contra. Vale. Yo, Xurxo, tienes que perdonar, pero de verdad, voy a ver los acuerdos del 18 y el 19. Ahora me dejan intrigado. Como votarais a favor en el 18 y 19 y ahora en contra, extrañeza. Porque eras Pero, contra. mira unha cousiña. Bueno, despois seguramente va a salir sobre, además, o que argumentache ti acerca de nós, o 18 e 19, hai 2 e un ano que sucederon. Estamos falando da realidade do 2020, non? Vale. Pero, bueno, xa falaremos de toda esa argumentación que acabas de falar. Bueno, vamos entonces a empezar entonces con las mociones. En este caso, hablé con la interventora, va a salir del pleno al ser ya todo mociones y, bueno, pues continuamos nosotros. El punto número 7 es moción do Grupo Municipal Popular do Concello de Arteixo para instar ao Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locais. Inés? Ben, pois vou á exposición de motivos. Desde o inicio da pandemia provocada polo virus COVID-19, as entidades locais puseron en marcha medidas adiantándose en moitos casos as decisións tomadas polo Goberno central para conter a expansión do virus e preservar a saúde de empregados públicos e veciños. Tamén foron pioneiras en poñer en marcha medidas para paliar os efectos da crise sanitaria, social e económica derivada da pandemia. O extraordinario esforzo realizado polos gobernos locales non se viu correspondido polo Goberno de España, que non destinou un só euro a apoiar as entidades locais na súa loita contra o virus e as negativas consecuencias do mesmo. A única medida que tomou o Goberno central é permitir que as entidades locales poidan gastar unha pequena parte do superávit xerado en 2019 para atender gastos urxentes derivados da posta en marcha de medidas sanitarias, sociais e económicas, así como para financiar gastos de investimento en vehículos eléctricos ou con etiqueta ambiental CO ou eco. Unha medida que é unha medida trampa e insuficiente. Trampa porque non supón un financiamento adicional, senón que as entidades locales fan uso dos seus aforros, porque non suprimiu a obrigatoriedade de cumprir todos os requisitos establecidos na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira e, por tanto, impide a moitas entidades locais facer uso do superávit ou lles obriga a amortizar a débeda, detraendo recursos na loita contra a pandemia e os efectos da mesma, e porque ademais o goberno establece que poden gastar ou non o seu diñeiro, o diñeiro de todos os veciños e das entidades locais. É insuficiente porque a porcentaxe aprobada é ridícula para atender non só as actuacións urxentes, senón tamén as medidas que as entidades locais puxeron en marcha e deberán seguir poñendo en marcha nos próximos meses para garantir a saúde e o benestar dos nosos veciños. Ante esta situación, as entidades locais de todo signo político, a través dos órganos da FEMP e dos lexítimos representantes dos españois no Congreso dos Deputados, pois solicitaron en reiteradas ocasións durante os últimos meses ao Goberno de España medidas como flexibilizar a regla de gasto e resto de regra contidas na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira para que todas as entidades locais poidan dispoñer do 100% dos remanentes de tesorería e os seus aforros, os aforros dos veciños xerados durante os últimos anos para implementar aqueles servizos e medidas que permitan actuar primeiro contra a pandemia e despois contra a crise sanitaria, social e económica derivada da mesma, sen poñer en risco a capacidade financeira e da entidade local e sempre en coordinación coas comunidades autónomas e o Estado, de forma que a súa utilización para os fins descritos non compute no exercicio 2020 para o cálculo da regra de gasto e estabilidade orzamentaria. O punto 2 é a transferencia dunha parte proporcional dos fondos europeos que reciba España as entidades locais para poder compensar o impacto do COVID-19 nos seus ingresos e gastos orzamentarios. O punto 3 é prorrogar os prazos para que as entidades locais poidan executar os investimentos financeiros sostibles financiadas con cargo ao superávit de 2018 e 2019, dado que a suspensión de prazos administrativos como consecuencia do estado de alarma provocou que moitas delas non finalicen en 2020. E o punto 4, a creación dun fondo de 5.000 millóns en axudas directas e sen condicións a entidades locais e dos fondos específicos por valor de 1.000 millóns de euros para compensar o déficit nos servicios de transporte públicos e para cubrir o custo da colaboración das entidades locais na xestión do ingreso mínimo vital. Ningunha destas peticións tivo resposta por parte do Goberno de España, un goberno que no mes de marzo, segundo puidemos coñecer pola prensa, estaba a estudiar e a confiscar o superávit xerado en 2019 polas entidades locais, así como recursos que as mesmas teñen en entidades bancarias e que agora pois pretende apropiarse dos aforros municipais mediante unha chantaxe inaceptable a todos os concellos e as deputacións dos nosos país. O goberno pretende que os concellos e os gobernos provinciais prestémoslle a totalidade dos aforros acumulados durante os últimos 8 anos e a cambio soamente permitiránllenos gastar durante os próximos 2 anos unha terceira parte dun diñeiro que o dos nosos veciños é exclusivamente naquelas actuacións que previamente definiu o goberno. O resto do diñeiro prestado será devolto polo goberno ao longo dos próximos 10 anos, aínda que a proposta exclúe o calendario de pagos, o que supón que as entidades locales non poderán utilizar a totalidade dos seus aforros durante a próxima década e, por tanto, a asfixia financeira dos mesmos. Ademais, na proposta que coñecemos, inclusive, varias das medidas solicitadas polas entidades locais nestes meses que só se poñerán en marcha se previamente aceptase prestar a totalidade dos aforros do municipio ou provincia ou goberno, que en resume que unha proposta que esconde unha chantaxe inaceptable e que podería vulnerar os artigos 137 e 142 da Constitución española que consagran os principios de autonomía e suficiencia financiera como base da xestión das entidades locais, así como varios preceptos da Lei Reguladora de Bases do Réxime Local. Por esta razón, se facendo un chamamento a todos os representantes públicos desta corporación e o seu sentir de deber e de responsabilidade, o Grupo Municipal Popular pois insta ao Pleno do Concello de Arteixo pois adoptar os seguintes acordos. Manifestamos o compromiso do Concello de Arteixo coa Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira como ferramenta que garante o correcto funcionamento das finanzas locais, que permitiu a moitos concellos de España pois xerar os aforros que agora reclama o Goberno central. E tamén o profundo rexeitamento deste Concello a calquera medida tendente a apropiarse dos aforros acumulados polos veciños dos concellos e provincias, tanto de forma directa como vía suscripción de préstamo das entidades locales ao Estado para devolver ao longo prazo. Por tanto, instamos ao Goberno de España a respetar e garantir a autonomía que a Constitución española e as leis outorgan ás entidades locais para a xestión dos seus recursos, para a xestión do diñeiro público que é de todos e que cada un dos españois, non dun goberno en concreto. Tamén atender as demandas das entidades locales, especialmente a referida á reflexibilización da regra de gasto e resto de regras contidas na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera para que poida dispoñer do 100% os seus remanentes de tesorería para a loita contra os negativos efectos do COVID. Tamén que se pretende modificar algunha das leis que afectan a autonomía facendo a estabilidade financeira das entidades locales, valide ditas modificacións no Congreso dos Deputados ou ante os órganos de goberno da FEM, lexítimos representantes tanto das entidades locais e dos españois. E que o Ministerio de Facenda cumpra coa totalidade do acordo consensuado por todas as forzas políticas, incluindo o Partido Socialista no seo da Federación Española de Municipios e Provincias. E de aquí, pois, dar traslado, por suposto, deste acordo, pois, ao Goberno, o presidente do Goberno, a ministra de Facenda, a ministra de Política Territorial e Función Pública e os portavoces dos grupos do Congreso, do Senado e da FEM tamén. Antonio? Hola, buenos días, señor alcalde, señoras, señores, señora secretaria. En el pleno del pasado 28 de mayo fue aprobada una moción instando al Gobierno de España a garantizar la autonomía que la Constitución y las leyes otorgan a las entidades locales, sobre todo en la gestión de sus propios recursos. En aquel momento, nuestro grupo ya mostró la negativa a que el Gobierno de España pudiera confiscar el superávit generado por este Concello. Las entidades locales, y en este caso Arteixo, no puede ni debe de ser la tabla de salvación para un gobierno que desde Madrid no quiso ni ha respondido a las expectativas de los ciudadanos y ciudadanas. No se pueden vulnerar preceptos constitucionales como los que durante el estado de alarma se han producido desde el gobierno del Estado, aprovechando que el Pisuerga pasaba por Madrid. Yo creo que se olvidaron que pasa por Valladolid. Apropiarse de los ahorros de los demás es muy fácil, siempre que se predique con el ejemplo, que no es el caso. La Santa Inquisición ya no es de recibo en el pleno siglo XXI. Si ahora desde Madrid pretenden confiscar los ahorros de un dinero que es de todos los vecinos y vecinas de Arteixo, que ellos se apliquen el cuento. Yo les digo a todos ustedes que se vayan preparando porque mañana posiblemente nos confisquen los ahorros personales de cada ciudadano español. El Grupo Municipal de No Escritos votará a favor de esta moción al considerar que la gobernanza realizada por el Gobierno del Estado no es la más correcta. Por otro lado, recordarles a los iluminados por el faro de Finisterre que han llegado un poco tarde para reclamar la eliminación de la ley Montoro, algo que ya fue debatido y aprobado por este pleno hace 2 meses. Si quieren manifestarse, nadie se lo impide, pero solicitarle al señor alcalde de Arteixo que nos convoque para que los acompañemos en la manifestación, creo que no es de recibo, ni correcto. Leerse la Constitución de vez en cuando no viene mal, por eso les aconsejo que la vayan leyendo. Gracias. Xurxo, ¿la defiendes tú? Raúl. Raúl, neste caso. Raúl. Bueno, sí, bo día a todas e a todos. A verdade é que lendo o título da moción, o sea, nos votaríamos a favor, ¿no? Instar ao Goberno de España a non apropiarse dos recursos de entidades locales. E está claro porque esta proposta é un eufemismo, aparte de un eufemismo é unha broma, unha brincadeira, pero de moi mal gusto, ¿no? Eso de quedarse co 100% dos aforros, co 35% te devolvemos en 2 anos, un ano, outro ano máis, pero para unhas cousas concretas, axenda urbana, mobilidade sostible, política de cuidados a persoas maiores, etc. En aquelo que te decimos nós que podes gastar. E logo 10 anos, así, sin especificar como ni cuándo, que xa cho iremos devolvendo. Obviamente, si a FEMP aproba isto, levan dous, tres reunións suspendidas porque non chegan a un acordo, pero se se impone unha votación e se aprobara este acordo, no que hubo hasta tres modificacións, pero que non son nada sustanciales, o sea, que veñen dicindo a mesmo prácticamente, non se varía no sustancial, entón esa sería grave. Se hubiera unha votación e se impusiera sobre aprobar este acordo, pois non se pode falar de que os concellos están a favor de esta proposta, ¿no? Pero bueno, indo á moción, si vamos, os decía que o título nos levaría a votar que sí, pois que vamos ao acordo, os acordos, e no primeiro punto vemos unha defensa da Lei Montoro, pouco máis ou menos que esa Lei Montoro é a causante de que gracias á maravillosa que é, cando neste mismo pleno outras veces a rexeitamos, gracias á maravillosa que é, temos os aforros que temos. Bueno, increíble, non? En cambio, no punto 2, efectivamente, estamos de acordo, rexeitamento deste acordo, non queremos para nada. No punto 3 estamos de acordo, respetar a autonomía que a Constitución española reserva ás entidades locales, vale. Cuarto, fala de flexibilización da lei. Bueno, se a lei non se pode derogar, a lei sí se pode modificar en tanto que se podan utilizar os cartos que son teus, os teus aforros, o remanente, o superávit, ¿no? Sí se pode eliminar a regla de gasto, ahora venen dicindo en unha nova proposta unha terceira que suprimen para este ano que ven a regla de gasto, pero daquela maneira hai que ler ben a letra pequena de como é esta suspensión. E logo a tasa de reposición. Esas tres cousas teñen que ser. Si non queremos derogar a lei, si ten que haber unha lei de estabilidade orzamentaria, si evidentemente habería que cambiarla, sí que non tanto flexibilizar, como se dice aquí, sino quitar os asuntos de la non utilización do remanente, superávit, quitar a regla de gasto, suprimila por completo, non se pode igualar unos concellos que están saneados, como é no de Arteixo neste caso, ¿no? Que están saneados e teñen unha capacidade orzamentaria suficiente, con outros que non hai, que ven poucos que son a propósito. E logo tamén a tasa de reposición pola que non se pode contratar a personal cando máis se necesita. E logo os dous últimos puntos xa para nós é un pouco o colmo no que decía ao principio, defender a FEMP como representantes lexítimos das entidades locales españolas, sí, pero galegas. Para empezar, non todos os concellos galegos están asociados á FEMP, nin a propia FEGAMP. A FEGAMP non forma parte da FEMP. A FEGAMP é como unha especie de invitado na que pode ir a reuniones da FEMP, pero nunca forma parte dela, ¿no? En cambio, a FEGAMP sí que representa os intereses de todos os concellos galegos, porque todos os 313 máis 4 diputacións están na FEGAMP, ¿no? Polo tanto, imos votar en contra, primeiro, resumindo, por dos puntos fundamentais. Primeiro, porque se pide a flexibilización da regla de gasto e outras medidas da Lei Montoro e ao respecto á autonomía local, ao tempo que se pide o compromiso co Concello con esa mesma lei. O noso que pedimos é a derogación e autonomía dos concellos galegos para gastar os seus aforros no que necesiten, no que eles consideren que necesiten, porque os concellos son maiores de idade e son perfectamente capaces de saber en que poden gastar os seus cartos, os cartos dos seus veciños, e que non que veña un ente que se considere. que non o é superior, como pode ser a Xunta, pode ser o Goberno do Estado, a decirlle en que ten que gastar os seus propios cartos. E segundo, rexeitamos que a FEMP represente a todos os concellos galegos cando a FEMP é un lobby das grandes cidades que defende solo os intereses das grandes cidades e nunca os intereses dos concellos medianos, como pode ser Arteixo, ou pequenos. O sea, nunca a FEMP pode representar os concellos galegos cando non todos os concellos galegos forman parte da FEMP. E si a FEGAMP. Entonces, o referente para os concellos galegos é a FEGAMP. Polo tanto, imos votar en contra polo que acabo de expoñer. Gracias. Sí. Simón, no, ¿la defiendes tú? Defiendo yo, efectivamente. Ok. Comezan vostedes dicindo, membros do Partido Popular, que as entidades locais se adiantaron en moitos casos ás decisións tomadas polo Goberno central. Entendo que omiten deliberadamente o caso do Goberno municipal de Arteixo, ao cal o Partido Socialista nós lle tivemos que marcar o ritmo cunha publicación o 12 de marzo nas redes sociais solicitando as primeiras medidas, que tomaran as primeiras medidas contra a pandemia do coronavirus. 4 horas despois, curiosamente, sale un bando do alcalde nas redes sociais. Entendo que omiten tamén a falta de iniciativa do seu goberno cando, nesas mesmas datas, o día 13, chegan a compartir no perfil oficial do Concello unha páxina web do Concello da Coruña con información para a veciñanza do coronavirus. Claro, en Arteixo non había ningún portal con información para a veciñanza do coronavirus e temos que compartir o que había na Coruña. Entendo que omiten tamén deliberadamente cando Alberto Núñez Feijóo, 4 horas despois de que o presidente Sánchez anuncie o estado de alarma, saia na televisión de Galicia a declarar a emerxencia sanitaria. Polo tanto, dir a remolque nada, esos son outros. Manifestan vostedes que o goberno central non destinou ningún só euro a apoiar os concellos na loita contra o coronavirus. Eu quero facer unha reflexión aquí. Quen foi máis que o goberno central o que creou o programa de estabilidade de 140.000 millóns de euros que nos acaban de dotar dende Europa, que se acaba de acordar en Europa, dos cales 107.000 millóns de euros van destinados a medidas económicas, 4.300 millóns se destinan a medidas sanitarias, 27.000 millóns de euros a medidas laborais e 820 millóns de euros a medidas sociais, dos cales a mitade son fondos que non se terán que devolver. Eso non son fondos para os veciños de Arteixo. Foi o goberno do Estado quen puxo en marcha o Fondo Especial de Reconstrucción, 16.000 millóns de euros movilizados, o maior fondo da historia de cara ás comunidades autónomas, con 9.000 millóns de euros en gasto sanitario, 5.000 millóns de euros para compensar a caída de ingresos das comunidades autónomas e 2.000 millóns de euros para educación. E foi o goberno de Feijóo o que solicitou liberdade para gastar eses fondos de educación en calquer outro asunto. Despois de non investir ningún só euro durante este verán para adaptar os centros escolares ás novas medidas de seguridade derivadas do coronavirus. Saben quen foi quen puxo en marcha os ERTES asociados e especiais por motivos do COVID-19 e quen os prorrogou hasta o 30 de setembro para facilitarlle ás empresas a volta á actividade? Foi o Goberno Central. Saben quen aprobou a prestación extraordinaria para os traballadores autónomos por primeira vez na historia? Foi o Goberno Central. Igual parecenlle pouco estes fondos que se aprobaron ou parecenlle que os veciños de Arteixo non se benefician destes cartos. En resumo, o Goberno Central destinou e está a destinar e destinará fondos dos que tamén se benefician os veciños e veciñas de Arteixo. De feito, facendo unha cronoloxía das últimas sesións plenarias, na sesión de maio, o Grupo Popular do Concello de Arteixo votou a favor de derogar a Lei Montoro. Por unanimidade, de feito, acordouse. E agora veñen aquí cunha moción que di que temos que respetar, apoiar esa lei. Cambiaron de opinión en moi pouco tempo. Miren, o goberno que vai facer non é incautar ningún carto de ningún concello, nin de ningún cidadán. Os cartos dos cidadáns incautáronse, por exemplo, coas preferentes fai uns anos, estando Rajoy e de Guindos no goberno. O goberno que fai é permitir aos concellos que teñan remanentes de tesourería, por exemplo, Arteixo, aínda que aquí de 23 millóns que tiñamos acabamos de baixar a 4, fai 2 meses tamén porque os gastaron vostedes, permite a eses gobernos con remanentes investir en asuntos concretos, cuidados, mobilidade, desenvolvemento sostible e cultura. Un acordo que se está a negociar coa FEMP, ainda se está a negociar coa FEMP, que permite voluntariamente transferir á Administración Xeral do Estado uns fondos para que, con carácter inmediato, en 2020 e 2021, nos devolva en concepto de ingresos non financeiros hasta un 35%, con un máximo de 5.000 millóns. Eso que permite é que todo eso non compute para a regla de gasto e o poidamos utilizar inmediatamente para as necesidades dos nosos vecinos. Porque a Constitución non permite agora mesmo que os concellos incurran nun déficit. A movilización destes hasta 5.000 millóns de euros realízase efectivamente en 2 anos, 2020 e 2021. Pero isto foi así porque os concellos propiamente o solicitaron. Os concellos non teñen capacidade para executar semellante cantidade de inversión só nun ano, só no 2020, e polo tanto solicitouse que se ampliase tamén ese plazo ata 2021. De levarse a cabo esta proposta, de feito, o que supoñería sería un maior déficit para a Administración Xeral do Estado. É dicir, o Goberno realiza un ingreso financeiro aos concellos que se computa como gasto na Administración Xeral do Estado. É dicir, isto non é ninguna vantaxe para o Goberno, nin é ningún perjuicio para os concellos. Evidentemente, os titulares dos fondos dos remanentes son as entidades locais, e así o vai a seguir sendo, pero esa lei de estabilidade orzamentaria a que vostedes queren manifestarlle o seu apoio non permite o uso deses remanentes, excepto para unha cousa, o pago de débeda bancaria. Moi ben, moi boa lei, desde logo. Este grupo sempre abogou pola derogación da Lei Montoro e seguimos abogando por iso e por modificala para que os concellos poidan investir o seu remanente. Por iso estamos e votaremos en contra desta moción. Moitas gracias. Procedemos entonces a la votación. Votos a... Dime. Ah, sí. Espera, Antonio, No. ¿quieres hacer una intervención? No. No. Ya con lo que he dicho. Raúl. No, é o que quería decir é que me parece, bueno, é chocante que tanto PP como PSOE, por un lado, defendan a Lei Montoro dicindo que é maravillosa, efectivamente, cando se dixo o contrario, e que gracias a ela temos os cartos que temos, e por outro lado, unha defensa dun acordo que é absolutamente infumable. O sea, os concellos son maiores de idade e teñen que poder gastar os seus cartos no que eles consideren que os teñen que gastar. E non pode vir ninguén de ningún lado para decir: "Te fago un favor e se me das a min os cartos, xa che os vou devolvendo e te vou dicindo no que os podes gastar". Vamos, é que non ten defensa baixo ningún punto de vista. E con isto remato, xa porque non me quero encender. Simón. Este acordo, que, repito, está en fase de negociación, o que permite é investir con carácter inmediato unhos fondos dos remanentes, que coa actual redacción da Lei Montoro non é sinxelo permitir. É un acordo, un parche que se fai e que é a posibilidade actual para facelo. E, polo tanto, como digo, está en negociacións, pode ser que se modifique, así que paciencia, deixemos traballar. Bueno, como dice Simón, el Partido Socialista marca el ritmo. Claro, cuando es el ritmo del uso de los remanentes de los concellos, ahí no hay ritmo que valga, ahí podemos trabajar meses y meses y meses. Bueno, podemos un poco presentar un acuerdo, cambiarlo, otro, otro, otro. Ahí no tiene el ritmo marcado el Partido Socialista, ¿no? Ahí parece que va a rebufo, ¿no? Como decía, efectivamente, yo creo que en este país todo nos ha quedado claro que el Partido Socialista ha marcado el ritmo de la situación y del COVID. Yo creo que todo el mundo, todos los ciudadanos lo saben perfectamente, que gracias al Partido Socialista y a su brillante gestión, pues un poco, bueno, pues todos estos meses y toda esta situación y todo lo que va a venir, pues un poco gracias a ellos son los salvadores de todos. Y bueno, pues un poco reiterar que falta de iniciativa de Partido Popular, empezar a acusar a Alberto Núñez Feijóo de ir a remolque, pues sí que debió ir a remolque el presidente Feijóo, ¿eh? Debió ir a remolque, lo que pasa que el día 12 sprintó y sprintó bien, ¿eh? Porque entiendo que los próximos 4 años el gobierno de Feijóo será el que marque el ritmo de Galicia. Y hasta incluso entiendo que también relativamente sprintó bien el Bloque Nacionalista Galego. Y efectivamente, la argumentación que presenta el Bloque Nacionalista Galego en esta moción, pues es totalmente lógica. Lo que dice, y yo estoy de acuerdo con Raúl y con Surso, es: los concellos somos mayores de edad y lo único que pedimos es tener libertad para poder gastar en lo que estimemos que sea necesario para los vecinos. Usted habla de ayudas del gobierno central, el tema de los ERES, el tema de los ERTES, el tema de todas las ayudas. Ya, lo que estamos aquí hablando es la ayuda a los propios concellos. Las ayudas a los propios concellos. Cero, ninguna. Está hablando de que han hecho un fondo para las autonomías de 16.000 millones de euros. Pregúntele a Raúl si está de acuerdo con el reparto para Galicia o pregúntele al presidente Feijóo, próximo presidente de los 4 próximos años, ¿eh? Pregúntele si está de acuerdo con ese reparto, que son tan maravillosos. Hombre, yo creo que todo el mundo sabe lo que quiere hacer el Estado, que es sumar ese dinero a sus cuentas para ir a Europa y decir que la situación económica no es tan catastrófica como la que es. No es tan, la situación, la realidad es que la situación económica es crítica del Estado, el déficit es brutal del Estado y que quieren maquillar esas cuentas con el dinero de los vecinos de Arteixo y el dinero de todos los ayuntamientos. Hombre, pues si usted estima que eso es lo adecuado, pues efectivamente, marcan el ritmo. Pero como se ha demostrado aquí en Galicia, el ritmo lo marca el presidente Feijóo con su cuarta mayoría absoluta, el ritmo, aunque han llegado segundos, lo ha marcado el Bloque Nacionalista Galego y parece que ustedes se han desfondado al final. Entonces, que marquen ustedes el ritmo, pues nos preocupa a todos y sobre todo que no sean capaces de tener una postura todos común de decir lo único que pedimos es libertad y autonomía para los remanentes y los ahorros de los vecinos de Arteixo, estimar en gastarlos en lo que necesitemos. Si no somos capaces de llegar a un acuerdo con eso, entonces mal vamos. Procedemos entonces a la votación de la moción. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Antonio, ¿abstención? No, ¿a favor o abstención? A favor. Vale. Abstenciones no hay. ¿Y votos en contra? Muy bien. Vale. Continuamos entonces. Y continuamos con el punto número 8, que es moción do Grupo Municipal do BNG relativa á utilización dos fondos municipais por parte do Goberno do Estado. Raúl? Sí, procedo a lerla. É unha moción na liña da anterior, pero bastante diferente, non? En a exposición de motivos, diríamos, ante a situación de incertidume que se está a xerar nas administracións locais galegas, dende o BNG manifestamos o noso profundo rexeitamento a calquera tentativa de incantación ou bloqueo dos fondos municipais por parte do Estado, xa que as necesidades estatais non poden anular as necesidades locais. Sorprendernos que o venres 17 de xullo a FEN convocase unha xuntanza extraordinaria da súa Xunta de Goberno para presentar e aprobar un acordo entre o Goberno de España e a FEN para, segundo consta textualmente na convocatoria, contribuir desde los municipios a desarrollar una movilidad sostenible, la agenda urbana y políticas de cuidados y apoyo a la cultura. Bueno, baixo este eufemismo, o que este acordo agocha non é nin máis nin menos que o Estado faga unha operación para dotarse de liquidez a conta dos remanentes municipais. Estamos falando de que a cantidade de remanentes das entidades locais galegas estímase nuns 890 millóns de euros. A reacción de rexeitamento generalizado, non? Eu que polo meu traballo falo con todos os alcaldes e alcaldesas de Galicia, todos opinan o mesmo. A reacción de rexeitamento generalizado fixo que o presidente da FEM, non da FEGAN, se vira na obriga de suspender a Xunta de Goberno na que pretendía dictaminar este acordo. Despois de mandar esta moción, xa van pola terceira suspensión, non? Parece que algún problema hai. A excusa do Ministerio para justificar esta proposta en base á imposibilidade de incumprir a Lei de Estabilidade, a chamada Lei Montoro, é que así non se lle computa aos concellos como déficit. Bueno, isto é un insulto á inteligencia, non? É o colmo. A Comisión Europea acordou flexibilizar a limitación de endeudamento dos estados como consecuencia da crise do COVID. Os Estados van poder incrementar a débeda, mas, segundo a interpretación do Ministerio, a única administración que a vai a poder incrementar é a do Estado. A administración local non debe ser Estado e non a vai a poder incrementar a débeda, mas a supoñer no caso de Galicia un 0,3 a débeda en Galicia dos concellos é o 0,3 do PIB de Galicia, ¿no? E o límite está establecido no 3%, o sea, a décima parte para chegar ao límite. En calquera caso, é fundamental garantir que a posibilidade de utilización dos fondos ou endeudamento por parte dos concellos non sexa utilizado por outras administracións para buscar financiamento e a asunción por parte das entidades locais de competencias impropias, cargando así sobre os municipios o costo de servicios que non poden nin deben ser asumidas. E de aí vai a nosa seguinte moción. Esta é unha vella demanda do municipalismo galego, e así quedou refletido nos relatorios aprobados na Asamblea Xeral da FEGAN, da Federación Galega de Municipios e Provincias, que ás veces se pode confundir, se confunde a xente, celebrado o pasado mes de novembro, antes de que empezara a crise, xusto un poquiño antes de que empezara esta crise, en a que por unanimidade se acordou demandar a flexibilización de utilización do remanente e superávit a calquera tipo de inversión que redunde en beneficio da comunidade, entendendo o ámbito temporal de aplicación e considerando a posibilidade de poder aplicar parte do mesmo gasto corrente. Aquí teño que puntualizar que o noso grupo, dentro da FEGAN, defendía que se pedira a derogación da Lei Montoro, pero en aras de chegar a un acordo que fora consensuado e que quedara refletido de alguna forma na línea que decía antes, vale, non, se non se pode derogar a Lei Montoro, non se pode derogar, perdón, a Lei de Estabilidade, ten que haber unha Lei de Estabilidade, sí que se pode quitar nos tres aspectos fundamentais que nos perxudica aos concellos: utilización do remanente superávit, regla de gasto e tasa de reposición, non? Bueno, por todas estas razóns, o BNG demanda do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a solicitar ao Goberno español a derogación da Lei 2/2012 da estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financeira para permitir ás entidades locais atender as competencias propias con cargo aos remanentes e ao superávit, así como ampliar a capacidade de endevedamento das administracións locais para afrontar ditos gastos. Pedir a derogación xa foi pedida neste mesmo Concello, neste mesmo pleno e aprobada por unanimidade. E segundo, que a interlocución do Goberno do Estado cos concellos galegos se estableza a través da FEGAN, da Federación Galega de Municipios e Provincias, entidade na que están representados, sí, están representados e realmente defende os intereses galegos a totalidade de concellos galegos e as catro deputacións. Gracias. Moi ben. Antonio? Hola, buenos días otra vez. Repetiría los mismos términos que expresé en la anterior moción que presentó el Partido Popular. Nuestro grupo municipal, de no adscritos, considera que es algo recurrente decir también que el pasado pleno 28 de mayo se debatió algo parecido. En aquel pleno, nuestro grupo municipal de no adscritos votó a favor de la moción presentada por el BNG y hoy también lo vamos a hacer porque la consideramos que lo que se está pidiendo es de justicia. Si los concellos gallegos cumplieron sobradamente con el ratio de la deuda, no llegando al 0,5 de endeudamiento del PIB, sería totalmente injusto que le fuera aplicada la pretensión del gobierno estatal de confiscar sus ahorros. También quisiera decir que, bajo nuestra opinión, la representación que ostentamos nosotros es para y con los vecinos y vecinas de Arteixo. Que este tipo de mociones, aún considerando que son de gran calado y trascendencia, deberían debatirse en el foro que corresponde, donde todos los grupos políticos aquí representados, menos nosotros, tienen representación parlamentaria, es decir, Parlamento de Galicia, Senado y Congreso Estatal, lugares donde deben debatirse y exponerse este tipo de peticiones. Gracias. Simón. Sí. Pola nosa parte, primeiro comentarlle a Antonio que, inda que estas mocións traigas quen as traia, poden afectar máis a un ámbito alleo ao Concello de Arteixo, ao final afectan aos veciños e, polo tanto, eu penso que hai que debatilas. E isto fago de aquí en adiante porque todas as mocións que se traen sobre sanidade e sobre educación ao final afectannos a todos e, polo tanto, tamén son de interese para os veciños de Arteixo. Con respecto á moción do Bloque Nacionalista Galego, eu quería propoñerlle a Raúl, neste caso, pois unhas pequenas enmendas. No primeiro punto, como el ben dixo, o tema actualmente da derogación ou modificación, o que interesa agora mesmo é que os concellos pois poidan facer uso dos seus remanentes de tesourería. E, polo tanto, eu pois pediría que modificase ese punto, bueno, redactando nese sentido, sexa pola vía da derogación, sexa pola vía da modificación, permitindo esas dúas vías. E despois, no punto 2, eu solicitaría redactalo da seguinte maneira: mellorar o financiamento municipal en coordinación coa FEMP e a FEGAMP. E non sei que lle parece. Raúl. Interveño ahora. Bueno, respecto ao primeiro acordo, estaríamos de acordo en engadir, aparte do texto que hai, é dicir, ou en todo caso, flexibilizar. Xa comentaba antes que no acordo que se adoptou a FEGAMP en aras de que houbera consenso, non se incluíu, o sea, non presionamos para que fora derogar a lei Montoro, sino esa certa flexibilización que se fara, ¿no? Entonces aquí non teríamos inconveniente en poñer, en todo caso, flexibilizar o que comentabas ti, ¿no? Pero como engadido, porque a derogación da lei Montoro é unha petición do propio Concello de Arteixo, como ben se recordou aquí, ¿no? E con respecto ao segundo punto non estou nada de acordo, porque a FEMP, desde logo, non defende para nada, en absoluto, máis ben ao contrario, os intereses dos concellos galegos. Para nada, en absoluto. Levamos 1000 anos reclamando que no reparto dos fondos do Estado, na participación do Fondo do Estado, se teñan en conta as dos cosas que influyen máis nos concellos galegos, que son a dispersión e o avellentamento, e nin puñetero caso, por non decir outra palabrota, non? Bueno, de feito. É un lobby ao servicio dos grandes cidades, que fan o que lles pete, e os demás non os teñen en consideración. De feito, xa se intentou facer unha confederación de federacións territoriais para pasar da FEMP, non? Nada que veña da FEMP nos pode representar. Por eso, en ese caso, absolutamente en desacordo. Estes sí que puntos e que por aí non pasamos. Raúl, de feito, quería facerche outro comentario porque no acordo do outro día que se propuxo na FEMP, que finalmente se retirou, viña explícitamente acordado abordar nesta legislatura a reforma local, a reforma da financiación local e da financiación autonómica tamén. Por lo tanto, penso que ao final sí que está un pouco incorporándose esa petición da FEGAMP. Non sei a opinión que tes ao respecto. O que opino que son brindes ao ceo, porque cando hubo foi nos anos 90, finais, non? Un intento, hubo unhas reunións precisamente en Compostela de todas as federacións territoriais e se estuvo a punto de crear unha confederación de federacións territoriais e pasar absolutamente de FEMP. A FEMP o que fixo no movimento foi crear unha especie de consello territorial, no? No que lle daba unhas supostas posibilidades, non?, de facer ou de actuar, ou casi era un órgano de control da propia FEMP, e logo ao final eso quedou diluído de tal xeito que, falando con outras federacións, están pensando volver a retomar. Nada que veña da FEMP podemos esperar. Se dixo moitas veces, sí, xa se falará desos criterios dentro da FEMP, pero a FEMP non lle interesa, porque a FEMP defende os intereses das grandes cidades. E as grandes cidades non interesa que no reparto fale de dispersión, ni que se fale de avellentamento, non lle interesa. Entonces decimos, bueno, sí, se vai a discutir unha nova lei de financiamento, se vai a discutir, se vai a nada, non? Entonces, nada que veña de FEMP nos pode poñer nada para os concellos galegos. Bueno, pois nese caso o Partido Socialista votará a abstención nesta moción. Gracias. Bueno, a ver, es muy clara la moción, Raúl, es clarísima. Yo creo que puede ser que en el argumentario haya, pues, alguna cuestión que no estemos de acuerdo, pero los puntos al final que se van a trasladar, que es instar a la Xunta de Galicia y la interlocución de la FEGAMP, Esto es clarísimo. Yo soy, en este caso, representante, estoy de vicepresidente en la Comisión de Movilidad de la FEN. Y claro, un poco se está haciendo pues, tipo de propuestas para el tema de la movilidad, por el tema del COVID. Y bueno, pues al final, en parte tiene razón Raúl, porque se lucha con las grandes ciudades y nosotros hicimos, pues un poco, yo me encargué de propuestas de movilidad para los ayuntamientos pequeños, vamos a ciudades, como podría ser Arteixo, y los más pequeños todavía, que hay una grandísima dispersión, no solo en Galicia, sino en otras comunidades autónomas, y bueno, pues al final sí me incorporaron 5 o 10 líneas de lo que pedíamos, pero es verdad que en el momento y ante la situación crítica de lo que es el transporte público, lo que dice Raúl es el dinero va a ir para las ciudades, no para los ayuntamientos pequeños, no para la dispersión y la movilidad o las ayudas y necesidades en la movilidad en los concellos pequeños, pues prácticamente no vamos a tener ningún tipo de, por mucho esfuerzo y por mucho propuesta de 36 páginas que hiciéramos, pues no hay. Entonces, yo, por nuestra parte, vamos a votar a favor de esta moción. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Una duda inicial. ¿La modificación del texto que aceptaba el BNG se incorpora en la votación o finalmente no? En todo caso, Raúl, o bueno, se vota el texto íntegro como se había presentado y se dictaminó. Sí, yo creo que como se presentó. Tal cual, inicial, sin engadidos. Sin engadidos, o sea que non hai acordo nos dous puntos. Vale, perfecto. Era para clarificar ben a votación. Moi ben, Raúl, gracias. Bueno, procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Y abstenciones del Partido Socialista, ¿verdad? Sí. Bien, continuamos entonces con la moción, el punto número 9, moción presentada polo Grupo Municipal do BNG relativa á asunción de competencias impropias en contrapartida orfamentaria. Raúl. Activo o micro. Sí, va un pouco en relación, son cosas que xa se falaron, pero que son aspectos puntuais e que sí influyen moito, non? Na situación que estamos. Os concellos, sendo a administración máis próxima á veciñanza e inxustamente a última en canto á distribución dos ingresos, veñen padecendo desde a súa propia existencia un mal endémico, consistente na asunción de competencias que non lle son propias por lei, pero que lle son reclamadas por veciñas e veciños diante do desleixo das administracións competentes que, ademais, legislan a favor dos seus propios intereses e en contra do municipalismo. Non? De seguro que os municipios aceptarían de bo grado esas competencias si, como é lóxico, viñeran acompañadas das transferencias orzamentarias correspondentes por parte daqueles que non prestan o servicio ao que están obrigadas. É longa relación destas competencias impropias dependencia, o servicio de atención ao fogar, a discutible, digo discutible porque non se sabe moi ben porque está na lei de bases, limpeza, non desinfección, e mantemento dos centros escolares, limpeza e mantemento dos centros de saúde e titularidade municipal, unidades de atención a drogodependentes, conservatorios de música municipais, grupos de emerxencia supramunicipais, algúns non dispón o Concello de Arteixo deles, pero bueno, eliminación de pragas, a velutina, por exemplo. Por si fora pouco, a situación actual orixinada pola pandemia do COVID-19 veo agravar esta situación, tendo que asumir os concellos multitude de actuacións sin partidas orzamentarias e limitados e atados pola normativa que impide gastar remanentes e superaves. Fixan unha regla de gasto totalmente ilóxica en concellos saneados que, para colmo, impide, pola taxa de reposición, contratar o personal tan necesario para atender a inxente cantidade de traballo orixinado. Uns servicios sociais desbordados pola situación e que, para colmo, teñen que atender as persoas reclamantes do ingreso mínimo vital ante dificultade destas de ser entendidos polo INS e porque hai procedimentos ou documentos como o padrón municipal que teñen que ser recabados dos concellos. Lembrando que os concellos teñen competencias en limpeza, pero non en desinfeccións nin en temas sanitarios, vemos dun tempo a esta parte a redacción de distintos protocolos fixados pola Xunta de Galicia en distintos eidos para o control da crise sanitaria, que remata niso, E remata en iso o noso traballo, perdón, quero dicir, na redacción dos mesmos, deixando aos concellos a súa aplicación, a asunción do gasto correspondente e a responsabilidade tamén, non?, se eso non se cumpre. O protocolo para o ensino con os criterios de limpieza e desinfección inasumibles polo seu custo, de eso vai unha moción do PSOE ao final, o protocolo de desinfección de parques infantís, aplicable varias veces ao día, vigilancia do cumprimento de determinadas obrigas polo cidadán, máscara, foros de praias, hostelería, cando moitos concellos non teñen policía local. Non é o caso de Arteixo, pero sí que pasa. Que pasará cos centros de saúde cando chega o mal tempo, ahora hai colas afora, non? Porque non son atendidos cando son, cando se vai a recibir e teñen que esperar fora, son os concellos os que teñen que poñer unha especie de carpas como que hai ahora no concello de Arteixo e asumir eses gastos cando non teñen competencias en infraestructuras, non? Por exemplo, os policías locais, cando o mando asumiu o goberno do Estado e lles impuso horas extra, que logo ahora teñen que pagar os concellos, non? É increíble. Eu mando en eles, eu fago o que eu digo, pero logo pagas ti, non? É un vito, ti pagas. Ten razón a Xunta de Galicia cando protesta polo reparto dos 16.000 millóns de euros, efectivamente, como dicía o alcalde, non estamos de acordo co reparto, xa que non se tivo en conta as especificidades galegas, despois son evidentemente factores que encarecen enormemente o custo da atención, e nesta crise tamén. Calcúlase que a Galicia correspóndelle unos 714 millóns dese total de 16.000, tendo no primeiro tramo a repartir de 6.000 millóns solamente 268, o que supón menos do 4% dos fondos, pese a que representa un 6,4% da poboación protexida. Pero é que esos cartos van para unha xunta que deriva responsabilidades e gastos e diseña protocolos, pero non dá ningún solo euro para afrontalos. Podemos cifrar a asunción de competencias do goberno autonómico nuns 340 millóns que costan aos concellos asumir esas competencias que son da Xunta. Desglosados en 100 millóns derivados dos servicios de axuda no fogar. Os concellos teñen que pagar parte desa xunta que dá 9 euros por hora, non? Cando costan 18 no mellor dos casos. Plan concertado e outras en materia de política social. 80 derivados de gastos de mantenimento dos CEPs e conservatorios, 10 derivados dos gastos en sanidade, 30 derivados do Fondo de Compensación Ambiental e compensación de outros tributos. A propósito, sei que o Concello de Arteixo ven de recibir unha subvención por parte da Xunta para a atención nas praias de aspectos relacionados coa crise do COVID. Creo que son 17.000 euros, unha cousa así. Pero é que eses cartos veñen de cartos que xa son dos concellos, porque ven do Fondo de Compensación Ambiental. Da parte dese Fondo de Compensación Ambiental se divide a mitad, bueno, despois de quitar un por cent da Xunta para gastos de administración, que non fai o mismo co da auga, non? Co canon de auga, que asumen os concellos, se queda coa mitade e desa outra mitade se queda con outra parte, non? E logo saca unha pequena parte en concorrencia competitiva. Bueno, pois de aí sacou a Xunta que dice que dá aos concellos eses cartos, de cartos que xa son dos concellos. Non? Bueno, para non liarme máis, os acordos sería, primeiro, estar no Goberno do Estado, que nos seguintes tramos do fondo do COVID a repartir, despois deste primeiro, que chegamos tarde, teña en conta os criterios de dispersión e avellentamento para a súa distribución por comunidades autónomas. Así mesmo, que participe os concellos do reparto das axudas que virán da Unión Europea engadindo os criterios xa expostos. E segundo, instar a Xunta de Galicia que, ademais de fixar protocolos de contención da COVID-19 de obrigado cumprimento para os concellos, transfira as cantidades correspondentes ao seu custo aos mesmos e ou asuma os que lle son propios en materia sanitaria. Insisto que as competencias dos concellos acaban na limpeza, nunca se refiren á desinfección ou en materia sanitaria que corresponde á Xunta, cando en esos protocolos se deriva para os concellos competencias de tipo e sin ninguna aportación económica. Bueno, gracias. Antonio. Mira que son boas setas. Micro, Antonio, micro. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Buenos días de nuevo. Lo que está claro es que esta crisis del COVID nos ha cambiado la vida casi a todo el mundo. Que la ley de bases de régimen local determina cuáles son nuestras competencias y que para asumir otras, las administraciones estatales y autonómicas tienen que dotarnos de la partida presupuestaria correspondiente. Sin ellas, mal podemos prestar ese servicio que tenemos que darle al ciudadano por la cercanía que tenemos con ellos. Por lo tanto, consideramos, perdón, Raúl, que la moción presentada por el bloque la asumimos por considerar que es justa y que además está pidiendo algo razonado. Por ello la votaremos a favor. Gracias. Simón? Sí, pola nosa parte, facer un breve comentario. Con respecto á distribución do fondo COVID-19, deses 16.000 millóns de euros, os criterios que se tiveron en conta penso que son únicamente criterios de incidencia do virus en cada un dos territorios e cónstame que nos fondos europeos sí que se vai a dar participación aos concellos, así se vai a acordar. E, polo tanto, si en Galicia, por sorte, tivemos unha baixa incidencia do virus, non podemos pedir máis cartos desa primeira tanda. Eu penso que ese fondo ten que continuar sendo con respecto á incidencia do virus en cada territorio, porque está pensado para iso en concreto. E, polo tanto, eu pediría ao BNG si podería modificar únicamente nese punto concreto que continúe este fondo tendo en conta a incidencia do virus en cada unha das comunidades autónomas. Bueno, hai que ter en conta que un aspecto, que se fala de criterios de afectación do virus, pero é que nos gastos derivados da crise, en estes gastos, sí que costa a Galicia máis eses criterios que non foron tidos en conta. Nós non decimos que non se teñan en conta cosas que se tiveron en conta, non? Que se engadan eses criterios que supoñen un custo, un sobrecusto engadido aos concellos galegos en materia de COVID para atender aos propios galegos, tanto polo avellentamento da poboación, que influye enormemente no desenvolvemento do virus e nas consecuencias, non? Como pola dispersión. Nos costa máis atender, non? E, polo tanto, o que pedimos é que sexan engadidos esos criterios, non que se quiten os outros, sino que se engadan. Por lo tanto, non creo que debamos aceptar que se incluya este aspecto. Bueno, ao final o que nós solicitábamos simplemente é que si eses criterios que comentades de avellentamento, de dispersión, si eses criterios finalmente afectan a incidencia do virus en Galicia de aquí no futuro, obviamente se terán en conta, pero para min o fondo deses cartos ten que ser estrictamente a incidencia que teña o virus en cada unha das comunidades autónomas e non outra, porque se entramos en outro tipo de criterios, ao final ese outro tipo de criterios é o que se ten que ter en conta na reforma da financiación autonómica e na reforma da financiación local, pero este é un fondo única e exclusivamente derivado da incidencia que teña o virus en cada un dos territorios, sin ter en conta o resto. Obviamente, si esa incidencia debido ao avellentamento, debido á dispersión ou debido a calquera outra causa é maior en Galicia, a cuantía deses fondos vai a ser maior. Por lo tanto, penso que está implícito. Eu creo que non. O sea, cando, e non quero entrar ahora en un debate con respecto a eso, non se incluíron esos criterios cando nós entendemos que sí afecta. Mantengamos el orden, ya hubo varias intervenciones, aún nos queda Inés, ¿vas a intervenir? A ver, en este caso también quería hacer una enmienda a Raúl. Raúl, en el punto 2, si en este caso es instar a la Xunta de Galicia a seguir implementando pues, las medidas de apoyo económico, ¿no? Que estas medidas que deben de seguir adaptándose Y escuchando, pues, tanto a los agentes sociales, ¿no?, y a los interlocutores del diálogo social que hay abiertos, pues, en el Comité de Expertos Económicos. De esa manera, pues, nuestro voto sería, pues, a favor. A ver, é que claro, cada un defende o seu. Entonces o portavoz do PSOE vai en contra do punto 2 e a portavoz do PP vai en contra do punto 1. Non podemos falar de seguir implementando medidas porque hai cero medidas, non? Entonces, como que seguir implementando? Ya que cando hai un protocolo, e iso supón gasto para os concellos, que se revirta aos concellos o gasto correspondente cando está gastando en cosas que non son da súa competencia. Non podemos falar, polo tanto non aceptamos, por non enrollarme máis. Vale. Intervención más? ¿No? Bueno, aquí yo creo, y Simón lo dijo anteriormente, y también que todos muchas veces entramos en contradicciones. Al final yo creo que también al Partido Socialista, por lo menos al Partido Socialista de aquí, le interesa que los concellos puedan usar remanentes. Y en la situación de esta moción también presentada por el Bloque Nacionalista Galego y en referencia a lo que dice, pues, el fondo de, pues, un poco a las comunidades autónomas, yo sí que pediría al Partido Socialista no hacer tanto seguidismo del gobierno central. Incluso yo creo que los resultados del 12 de julio, un poco la gente valoró que no se puede hacer ese seguidismo. Y como dijo también Inés, la portavoz del Partido Popular, nosotros solicitamos una enmienda y, bueno, pues no se acepta esa enmienda, pero nuestra intención del voto, vamos a abstenernos en esta moción para que pueda salir aprobada. Y probablemente el seguidismo de otros partidos, que pues un poco yo creo que en este sentido lo que se pide es totalmente razonable y lógico. Y lógico. Y incluso los gastos que se van a provocar en los próximos meses, yo ya lo adelanto, van a ser inasumibles por este Concello que tiene capacidad económica o cierta capacidad económica y que va a llevar a la ruina a los concellos pequeños de Galicia. Así de claro lo digo. Si o alguien colabora y ayuda en la financiación de toda esta situación o la situación en los próximos meses va a ser insostenible, ¿no? Entonces, nosotros nos vamos a abstener para que salga aprobada esta moción, aunque con el punto 2 no estamos de acuerdo. Vale, procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Bueno, pues queda aprobado. El punto número 10 es moción presentada polo Grupo Municipal dos Non Adscritos relativa ao Museo do Mar en Sorrizo. Antonio? Señor alcalde, señora secretaria, señoras y señores, buenos días. El Concello adquirió en el año 2016 una nave que estaba abandonada por un importe de 14.769 euros. En su día perteneció a la empresa Sodiga, empresa participada por la Xunta de Galicia. En declaraciones realizadas a la prensa el 24 de mayo de 2018, usted, señor alcalde, manifestó que su equipo de gobierno había decidido iniciar unas obras para consolidar la estructura de dicha nave, que disponía de un proyecto para ejecutar la obra de dicho museo y que el coste de la inversión estaba valorada en 336.000 euros, con un plazo de ejecución de 6 meses. Señor alcalde, la virtud de persona prudente es un tanto relativa. Por un lado, asegura en prensa la puesta en marcha de muchos proyectos o propuestas que luego no se cumplen ni se llevan a cabo, quedan abandonados en el cajón del olvido, mejor dicho, en el cajón desastre. Es decir, ese conjunto de cosas diversas y desordenadas que, bajo nuestro punto de vista, se traslada inconscientemente a esa forma que tiene usted de gobernar y gestionar, tanto políticamente como administrativamente, este Concello. Señor Calvero, siento decirlo, igual le estoy ofendiendo, no es mi intención. Pero también le vuelvo a reiterar que no se puede engañar, hay que cumplir con la palabra y con los compromisos. No quisiéramos, ni en nuestro ánimo está, tener que volver a repetir el significado que tiene la palabra lealtad para nuestro grupo municipal. Para esta ocasión citaremos al gran filósofo universal conocido por Aristóteles, el cual en Ética a Nicómaco, establece que la virtud humana no puede ser ni una facultad ni una pasión, sino un hábito. Para este pensador, la virtud es una excelencia añadida a algo que se llama la perfección. Nosotros preguntamos, ¿qué pasó con este proyecto? Lo que nos llegamos a entender es que, a pesar de lo manifestado por usted, no sé si se recuerda, el Concello de Arteixo logró una financiación de la Comunidad Económica Europea para llevar a cabo esta obra con fondos estructurales. A pesar de encontrarse usted en un contexto ideal, siempre y cuando fuera cierto lo que usted manifestó a los medios, las obras no empiezan ni se ejecutan. ¿Nos podía explicar lo que sucedió cuando el Concello contaba con los elementos fundamentales para llevarla a cabo? ¿Y los acuerdos de la moción? Patiño. No, el micro. Micro. Micro, tienes que desactivar el micro. No va. Sí, sí te va, Antonio. Antonio, se te escucha ahora, ¿eh? Sigue, Antonio. No, micro, Antonio, micro. Ahora. Está correcto, sí. A pesar de encontrarse usted en un contexto ideal y siempre y cuando fuera cierto lo que usted manifestó a los medios de comunicación, las obras no empiezan ni se ejecutan. ¿Nos podría explicar lo que sucedió cuando el Concello contaba con los dos elementos fundamentales para llevarla a buen puerto, es decir, proyecto y dinero? ¿Por qué ha quedado varado? Quisiéramos saber qué razones han existido para no continuar con los trabajos, cuando usted aseguró a los medios de comunicación que se iban a realizar. También saber si se comunicó a la Comunidad Económica Europea la justificación de la inversión recibida. Si así fue, solicitamos que nos facilite una copia de la mencionada justificación. 3. Si los fondos no se invirtieron para el fin solicitado, ¿nos puede decir dónde están? Por todo ello, el Grupo Municipal de No Adscrito solicita al Pleno de esta corporación la adopción de los siguientes acuerdos. 1. Sacar a licitación las obras según el cronograma de la ejecución establecida en el proyecto, si existe, porque usted dijo que existía, o a contrario sensu, acordar la devolución a la Comunidad Económica Europea de la cuantía recibida de los fondos estructurales para llevar a cabo la construcción del Museo del Mar en Sorrizo. Gracias. Xurxo? Sí. Ben, moitas destas cuestións que plantexa Antonio aquí nesta moción van ter que ser respondidas evidentemente polo goberno local. A ver que pasou con todo isto que se anunciaba, non? Pero tamén, como se explica na moción, non nos sorprende que moitas destas cuestións non se leven a cabo, evidentemente. Porque é así, o PP saca nos medios de comunicación moitos proxectos que ao final non se levan a cabo. Por outro lado, eu creo que ao que se refire á moción e aos acordos, eu creo que o Museo do Mar en Sorrizo, se ben é un proxecto que pode ser interesante, nos momentos que nos toca vivir agora mesmo non é prioritario. E acabamos de velo con que o que nos costa este Museo do Mar, 366.000 euros, máis ou menos equivale a unha anualidade completa da Escola Municipal Infantil de Arteixo, como vimos en puntos neste mesmo pleno en puntos pasados, non? E, por tanto, bueno, non creemos que sexa prioritario, pero sí que o entendemos que o PP vai ter que responder, e o goberno local, e supoño que Calvelo, vai ter que responder a moitas destas cuestións que Antonio plantexa aquí nesta moción. Nada máis. Simón. Intervengo yo, Carlos. Vale. Hola, bo día a todos. Nós estamos bueno, a favor desta moción, pero matizando que sí que queremos respostas por parte do goberno local de como está a obra actualmente, que é o que se fixo alí, que é o que se leva invertido, cantos cartos se levan invertidos, que fondos se reciben, que fondos europeos se reciben, canto se leva gastado destes fondos, tense xustificado. Todas estas cousas queremos sabelas e queremos que se nos contesten hoxe aquí neste pleno. Pero non estamos en acordo no segundo punto que plantexa o señor Patiño en devolver os fondos se a obra se vai a realizar ou na súa totalidade non vamos a ter que devolver os fondos, pero sí que queremos saber a situación da obra. Queremos saber como está, queremos saber en que punto se encontra e cando se pensa continuar cas obras e cando se pensa finalizar esta obra. E tamén queremos saber se hai un estudio por parte do Concello de Arteixo de que este museo cantas visitas poida ter, que interese poida ter para a veciñanza de Arteixo e para a veciñanza de outra xente que nos visite, todo eso. Esperamos as respostas para seguir intervindo. Sí. Bo día. A ver, vou empezar. A fecha de adquisición da parcela témola a Criaderos Mariños de Galicia no ano 2016. Redáctase un proxecto de rehabilitación e edificación destinado ao Centro de Interpretación do Litoral en febreiro do 17. Aí, a primeira liña que se solicita de fondos é do Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro, que se solicitan tanto no ano 17 como no ano 18. Nos dous casos a é denegada por falta de fondos. A continuación, o que se fai é executar as medidas de seguridade na parcela e na edificación destinada ao centro de interpretación, que se fai en maio e xuño do 18. Hai un importe de 58.000 euros. A maiores temos unha adquisición da parcela colindante ca ampliación do terreno do centro de interpretación que é en decembro do 19. A día de hoxe está pendente de costas e de trámites urbanísticos para seguir co procedimento e, ao mesmo tempo, tamén está dentro da liña 7 dos fondos FEDER, que é de naturaleza e porta de entrada á Costa da Morte. Está presentada como expresión de interés e témola pendiente da súa validación. Respecto ao que estades comentando de que devolver a cuantía recibida, evidentemente, a día de hoxe non temos recibido ningún fondo, polo tanto, non temos que devolver nada. Está pendiente de que non la validen nos fondos FEDER, eso sí. A outra pregunta que decía, as obras, o cronograma de execución que está establecido no proxecto se refiren ao que está na propia memoria, que sería de 6 meses da execución. Pero a día de hoxe, como estamos pendientes dos trámites urbanísticos, toca esperar. Quere decir que non está pausada, non deixamos de incidir, unha como veciña e como concelleira, evidentemente, pero os trámites levan o seu tempo e a día de hoxe temos que seguir esperando para concluir esa obra, polo interés de los veciños e polo interés de Arteixo. Respecto ao que estabas preguntando, Ana, o interés que pode para a veciñanza, pois como calquer centro que teñamos, e máis na costa, sabedes que as visitas que temos no litoral son moi cuantiosas, o sea, son realmente de moita xente e de interés, igual que fixemos todas as visitas que se fan a nivel turismo, polas sendas, pola zona que temos tanto en Sorrizo como en Suevos e na costa de Barrañán. Polo tanto, vamos a seguir traballando nesa liña e incidindo de que o centro de interpretación se acabe concretando, vamos, que acabemos facendo e que sea algo bo para todos a xente de Arteixo. Gracias. Antonio. Hola. Bueno, alguna respuesta se ha dado, pero creo que han sido la mayoría muy vagas. Después de 4 años creo que algo debería haber hecho la corporación de su gobierno, señor Calvelo. Yo no entiendo algunas de las respuestas porque si, como usted dijo en su momento, existía la financiación de la Comunidad Económica Europea, existía un proyecto y ahora se nos dice que esa subvención no ha llegado, ¿qué razones hubo para que la Comunidad Económica Europea no atendiera a la petición del Concello de Arteixo? Lo sigo sin entender. No tengo nada más que decir de momento. Xurxo. Ana. Perdón. Bien, vale. Despois de escoitar a resposta da concelleira, temos xa un pouco máis de claridade sobre o noso voto, non? E creo que vai ser o da abstención porque, vamos a ver, creemos que sí, hai que levar a obra a cabo, o sea, vamos a estar pendientes de que así se faga, seguiremos pedindo información sobre a misma, pero evidentemente tamén entendemos que os tempos a veces se complican e non queremos ser inquisidores e queremos dar tempo para que esta obra se continúe, non? Non podemos votar a favor da moción porque non entendemos que se pida a devolución duns fondos que, según nos aclara ahora a concelleira de Facenda, pois todavía non se recibiron, non? Entonces, o que sí, quero deixar claro que espero que non sexa unha obra que, como outras obras que prometiu o Partido Popular, o goberno do Partido Popular de Arteixo, un ano tras outro, un ano tras outro, un ano tras outro, que todos os anos van prometendo as mismas. Entonces, as mismas obras. Entonces, esperemos que, bueno, pues, xa que estamos retomando a nova normalidade, pois se poida avanzar e se poida avanzar nesta obra tamén, non? E que pronto os veciños de Arteixo poidamos disfrutar deste museo. Polo tanto, nada, decir que o noso voto vai ser a abstención. Gracias. Bueno, yo lo único que puedo decir, si puedo intervenir, alcalde. Pero muy brevemente, Antonio. O no estoy... Brevemente solo. Yo pedía 2 acuerdos. Si no han existido esos fondos, como usted dijo que existían, pues retiro el número 2, pero mantengo el número 1. Bueno, mira, Antonio, yo creo que esto es un ofrecimiento que te he hecho ya varias veces, ¿no? Que tú estás en la libertad de presentar cualquier tipo de moción, pero sí que te pediría, si quieres, y yo me ofrezco, a que me preguntes antes y yo te comente cómo fue todo el desarrollo de lo que es, en este caso, el proyecto de Sorrizo. Yo creo que aquí estás pecando de desconocimiento de lo que se hizo y, sobre todo, una cosa que me preocupa más, en tu caso, que es desconocimiento de lo que es el funcionamiento administrativo de lo que es el Concello y de toda la gestión, porque quedo muy sorprendido. Nosotros, tengo que recordar que esa cetaria, esa edificación, llevaba más de 20 años allí abandonada en la zona de Sorrizo. Nadie se preocupaba por ella, ¿no? Nadie. Era un proyecto que no existía. No existía, probablemente si nosotros no nos preocupáramos por ese proyecto, pues Aristóteles y en la ética de Nicomano, yo tienes que perdonar, pero no tengo tiempo en estos momentos a poder ler filosofía o reflexionar o hacer mociones con este calado filosófico, porque claro, la situación del Concello es una situación crítica y yo creo que probablemente tanto yo como los compañeros de esta corporación pues estamos dedicando a eso, ¿no? Pues probablemente si no nos preocupáramos de ese edificio que había allí en ruinas, pues oye, pues esa ética de Nicomano, pues ni una facultad, ni una pasión, sino un hábito, para que ese pensador la virtud es una excelencia añadida como la perfección. Pues bueno, yo como no soy capaz de tener ese tiempo para reflexionar sobre esta gran cita que se incorpora en esta moción y que es tan importante para los vecinos esta gran cita, pues decirte que el Concello, pues sí, efectivamente, se tuvo la posibilidad de adquirir lo que es el bien a una administración pública y adquirió el bien. Ese bien que nunca nadie había mirado para él, ¿no? Posteriormente, y ante la situación que teníamos un poco, como ya planteado anteriormente la concejala Patricia, en el sentido de pedimos 2 años una subvención al GALP. Claro, que es a lo que tú haces referencia en lo que es un poco el tema que te vas a la hemeroteca. Tú te vas a referencia a las subvenciones pedidas por el GALP. Yo creo que ahí es tu desconocimiento, por eso te invito a que, pues oye, que yo te informo de cómo está toda la tramitación o mis compañeros. Claro, te vas a la hemeroteca, una subvención que se pidió en el GAL y que, bueno, pues no concedieron esa subvención, ¿no? Y que llegas aquí en los acuerdos de la moción, que yo son de los acuerdos más sorprendentes que he visto en muchos años al presentar una moción, que es licitar las obras y luego acordar la devolución a la Comunidad Económica Europea de unos fondos que no nos han dado, que eran del GAL, que no eran de la Comunidad Económica Europea y que no entendemos. Bueno, pues oye, pues lo vuelvo a decir, tengo el ofrecimiento, yo, si quieres, te invitaría a que a lo mejor, en vez de introducir más citas de Aristóteles o filósofos o profetas, pues un poco me pidas a mí o pidas a mis compañeros que te informen de la situación de todo lo que es Sorrizo, porque posteriormente hemos hecho una obra de mantenimiento y conservación de lo que es la estructura, de lo que es consolidar este museo, para ser una obra y un proyecto de futuro. Y en el año 2019, y aquí tengo que recordar, que muchas veces me acuerdo, es el difunto de nuestro compañero Baldomero, consiguió comprar una parcela de 6.000 metros cuadrados, allí pegada, lindada a lo que es el mar de Sorrizo, que probablemente el proyecto del museo sea un proyecto importante, pero el desarrollo y el beneficio para los vecinos también será desarrollar esa parcela que está allí al lado. Eso es un proyecto, eso se llama trabajar con planificación, con proyección y con futuro. No ir a correr y con prisas. Incluso estamos trabajando en lo que es darle la continuidad, que para nosotros nos parece un proyecto muy importante, de lo que es el paseo marítimo desde Barrañán hasta Sorrizo. Ese trabajo quizás sea más importante que la propia construcción en sí del propio museo. Pero bueno, oye, no hemos tenido esta suerte. Cuando yo creo que mezclas un poco con el tema de los fondos FEDER, claro, efectivamente, nosotros en nuestra línea de estrategia de DUSI tenemos una línea que es la naturaleza y Puerta da Costa da Morte, y donde hay una posibilidad de financiación, lo que es la construcción de este Museo del Mar. Hay esa posibilidad, pero nosotros podemos decidir si invertimos el dinero en lo que es el museo o invertimos el dinero a lo mejor en acondicionar ese paseo que vaya y comunique Barrañán, o acondicionar para el uso y el esparcimiento de los vecinos la parcela que tenemos. Y eso es un poco lo que hay que decidir entre todos. Por eso, oye, yo, devolver algo que no nos han dado, pues si quieres lo hacemos. Y así se nos ríen de nosotros en Europa, pero creo que tienes que tener un poquito más de rigor a la hora de estos acuerdos. Y luego, agradezco lo que es la intervención de Ana, que ha sido también una intervención constructiva, y luego lo que no comparto absolutamente nada es, sí, efectivamente, la demagogia de Xurxo. Y todavía me extraña más porque también, que ya tiene una experiencia y ya tiene un conocimiento, en este caso, de lo que es el funcionamiento de la administración, pero claro, yo quedo horrorizado cuando, oye, pues habla de 360.000 euros que se destinen para pagar una escuela infantil. Claro, a ver, la financiación que da el FEDER y que da Europa, pues es exactamente para estas líneas. Naturaleza y Puerta da Costa da Morte. Y tenemos que decidir dentro, a veces, y tanto Antonio y muchas veces también a Xurxo, oye, yo os pido que por favor leáis un poco lo que son las líneas de actuación de lo que es el proyecto EDUSI, porque son un poco las que enfocan todas estas. No, señor Calvelo. Non entendiche nada do que quixen decir, Carlos. No, Xurxo, está muy bien decir que. Señor Calvelo, Espera, Antonio, espera, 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 estoy hablando, espera, espera. Antonio, espera, te dejo después una intervención breve. Xurxo, no, entiendes, es muy fácil decirle eso, sí, pues en vez de esos 360.000 euros, pues construir una escuela infantil o dar unas ayudas o rebajar no sé qué, pero cuando sabes perfectamente que esa financiación es única, exclusivamente para lo que es en este caso esta línea de naturaleza y Posta da Costa da Morte. Yo como. Pero non dixen que pasaras os cartos dunha partida a outra, eso non o dixen. Ya. Dime, Antonio, pero breve, breve, que ya estamos fuera de intervenciones. Señor Calvelo, dígame usted si ha usted declarado o no estas afirmaciones a la prensa en el 24 de mayo del 2018. Usted manifestó que su equipo de gobierno había decidido iniciar unas obras y que disponía de un proyecto y de 366.000 euros. ¿Es cierto o no? Sí, Antonio, está Si en no, la hemeroteca. no, Sí, no hay. Dígale a la prensa que se equivocó. Pero bueno, Antonio, mira, aquí. No me diga que yo no estoy informado. Estoy demasiado informado, señor Calvelo. Antonio, yo creo que aquí se puede gobernar de dos maneras. Desde el sofá, desde casa y desde la hemeroteca y haciendo las citas de Aristóteles y Neucomeno, o no sé cómo se llama, y otra manera es con una planificación y un proyecto de futuro. Que lo vuelvo a decir, Antonio, es que antes Sea coherente. Es más lógico, como dice Ana, en este caso la representante del Partido Socialista, es que antes de hacer el museo, para nosotros nos es más prioritario ampliar la senda de Barrañán, del Quinito, que llega allí hasta Sorrizo. Oye, que tenemos ahí una carretera con dos furnas que son peligrosísimas y que esa actuación para mí es previa a lo que es la realización del museo. Tú tienes que llevar a la gente o facilitar que la gente vaya allí en condiciones de seguridad. Y quizá incluso antes de la reforma completa de lo que es el museo, sería bueno acondicionar la parcela exterior para el uso y el disfrute de los vecinos. Es que es, a ver, lo vuelvo a decir, la rigidez a la hora, en este caso, de planificar las actuaciones, pues yo creo que no es buena, sobre todo en representantes. Nosotros un poco nos vamos, la parcela la compró Baldomero, bueno, la compró el Concello por acción de Baldomero a finales del 19. Y eso te obliga a replantear todo lo que es el proyecto y las posibilidades y la versatilidad que te da ahora el edificio con esa parcela obliga a reinterpretar todo. Y a lo mejor esa actuación, esa inversión de 300 y pico mil euros incluso va a ser aumentada. Pero se trabaja con esta planificación, Antonio, de verdad, tienes que perdonar, yo no leo Aristóteles, yo un poco leo la situación y toda la problemática que hay en estos momentos para los vecinos y estamos un poco intentando tramitar los proyectos con las dificultades que tenemos. En el momento que, oye, que haya un escenario idílico y que pueda tener en mi casa ese tiempo, esa paciencia para leer los filósofos, pues oye, pues, pero es verdad que yo creo que hay cuestiones que cuando lo incorpores, si estás tan bien informado, pues me parece de verdad que no procede que una persona con la experiencia que tienes como tú, que digas que devolvamos unos fondos que todavía no nos han dado. Es que yo creo que. Los fondos dijo usted que los había recibido, no lo dije yo, señor Calvelo. Pero, Antonio, es que no. A ver, los fondos del FEDER. Aclare usted lo que dijo a prensa, ¿es correcto o no? Si no, es mejor no continuar. A ver, Antonio, yo aclararé en este caso a la moción que presentas tú. Yo no tengo que aclarar a la hemeroteca, yo te lo estoy aclarando a ti. Y te estoy diciendo, Antonio. Usted declaró en prensa el 24 de mayo de 2018 que disponía de esos fondos, ¿sí o no, señor Calvelo? Sí, Antonio. ¿Lo declaró? Claro que lo declaré porque habíamos solicitado, Antonio. Pues desmiéntalo usted otra vez. Antonio, es que habíamos solicitado una subvención al GALP. Es lo que estamos con los 300. Y se hizo una memoria valorada de la subvención al GALP, que nos la denegaron. Pero yo, si quieres, le devuelvo los 300 y pico mil euros al GALP que todavía no nos han concedido. Si quieres, se los devolvemos. Pero es que no tiene nada que ver la solicitud de una subvención con el GALP con lo que es después la línea y la estrategia de lo que lo son los fondos FEDER. Pero oye, si tú quieres que lo devolvamos, lo devolvemos. No lo digo yo, señor Calvelo, lo dice usted. Yo ya he dicho que retiraba ese punto del orden del día. No, pero ¿cuál retiras? Porque yo ya no sé cuál es el que retiras. ¿El de la licitación de las obras o el de devolver el dinero que no hemos recibido? El número 2 digo que lo retiro, ya que usted ahora está diciendo que no ha dispuesto de ese dinero cuando el 24 de mayo del 2018 sí lo ha dicho públicamente en prensa, pues Pero, Antonio, retrátese usted. Lo que hemos dicho en prensa es que hemos solicitado una subvención al GALP y que tenemos también las líneas de actuación del EDUSI. Es, de verdad, tienes que saber algo de tramitación. Antes de proceder a la licitación de una obra, que es la primera vez que me piden la licitación de una obra. Yo creo que sería más lógico avanzar con el tema del proyecto. Antes de eso, tenemos que aprobar las en Europa. Tenemos que hacer no sé qué. Yo creo, y te lo vuelvo a decir, y yo me ofrezco, es, si me preguntas, yo te informo cómo está de la situación, para que tú después puedas hacer una moción caso, estos acuerdos, que el segundo es demencial, que yo en todos los años que llevo nunca he visto pedir devolver un dinero que no nos han dado, pero bueno, oye, mira, libremente, la moción es tuya, no es mía, no la hice yo. Vamos a ver, señor Calvelo, ¿usted leyó bien la moción, por favor? Yo la leí, mira, leí de verdad, y con profundidad lo de Ha leído los puntos, al gran filósofo conocido como Aristóteles, para el cual la ética a Nicómaco establece que la virtud humana no puede ser ni una facultad ni una pasión, sino un hábito. Para este pensador, la virtud es una excelencia añadida como algo a la perfección. Vamos, yo es que no entiendo absolutamente qué tiene que ver esto con el Museo del Mar de Sorrizo, pero bueno, tú mismo. Pues ¿sabe por qué se lo digo? Ay, no lo sé, Antonio. Porque usted día tras día está saliendo en prensa, no adelanta acontecimientos, señor Calvelo. En lugar de adelantarnos la planificación, si quiere le leo lo que es planificación. Y no me diga usted a mí lo que es la contratación administrativa, porque la realicé en muchos años. ¿Sabe cuántos reparos he tenido a mi administración, en mi gestión administrativa a lo largo de 20 años? No lo sé, Antonio. He tenido dos reparos que he tenido que mandar a convalidar al Consejo de Ministros. Y usted, en el pleno de hoy, hay un informe que tiene 108 reparos en un año. ¿Usted le parece normal gestionar un concello así? Antonio, y los Por favor. Yo, de verdad, y probablemente hayas tenido una gestión como alto funcionario, pues exquisita y perfecta, sin ningún reparo. Y ojalá yo y este concello y los que me precedieron, que gobernaron tanto los partidos socialistas como anteriormente el PP, ojalá no tuvieran que tener ningún reparo, ojalá. Pero es que las dificultades administrativas, lo vuelvo a decir, una cosa es estar haciendo una moción en el sofá de casa, tranquilo y relajado, y otra cosa es lo que es el día a día de lo que es el funcionamiento del concello. Y sabes que muchas veces, pues efectivamente, aquí hay cuestiones que, oye, pues por suerte o por desgracia, no podemos abordar y que tenemos que hacer con un procedimiento y tendrán pues el tema de hacer reparos. Lo mismo que esta administración lo tienen todas las administraciones locales y en parte también relacionado con el ámbito competencial. No nos dejan ampliar personal, no nos dejan utilizar remanentes, no nos dejan tal. Yo ya sé que usted siempre ha hecho una gestión perfecta. Yo no soy perfecto. Yo no leo Aristóteles. Yo lo que soy, intento desarrollar los proyectos con una planificación. Yo trabajo. Carlos, perdona. Carlos, perdona, pero Pues nos ponemos a los tiempos y a las intervenciones, por favor, porque esto es un pleno, no es la feria de Paiosaco. Procedemos entonces a la votación. ¿Qué votación es? ¿Qué punto se quita o se pone? El punto 1 se vota. Señor Calvelo, he dicho si me atendió, porque estaba mirando para otro lado, que retiraba el número 2. Creo que ha sido claro. No sé si usted lo entendió o no. Yo lo entendí perfectamente. Entonces, procedemos a votar el punto número 1 de la moción. ¿Votos a favor del punto número 1? Abstenciones. En contra. Bien. Señora secretaria, ¿me puede decir cómo quedó la votación, por favor? Sí. Son el Partido Popular en contra, a favor el concejal no adscrito y abstención del Partido Socialista y del BNG. Partido Socialista con 5 votos. Bien, continuamos entonces con la moción, con el punto número 11, que es moción presentada polo Grupo Municipal de Non Adscritos relativa a defectos estruturais na construción das obras de urbanización realizada na Rúa dos Maizales, Vilarrodreis, Arteixo. Antonio. Bueno, voy a empezar otra vez. Posiblemente el señor alcalde me diga que no estoy enterado. Le diré que estas mociones las realicé ahí en ese despacho que me cedió usted tan amablemente en la segunda planta. Y este expediente lo estuve viendo no sé cuántas horas, pero alguna hora le dediqué. Defectos estructurales en la construcción de las obras de la urbanización realizada en la calle Rúa dos Maizales, Villarrodrís, Arteixo. El promotor de la mencionada obra, según los documentos obrantes en el expediente, fue don Jesús Lamas Álvarez, que representa a las empresas Proange SL y Gesan Galicia SL. La redacción del proyecto y la dirección facultativa de las obras de referencia fueron encargadas a los profesionales siguientes. Arquitecto superior colegiado número 1375, don Fernando Pousada García, y al arquitecto técnico Gustavo Moure Álvarez, colegiado número 2156 del Colegio Oficial de Aparejadores y Arquitectos de La Coruña. En el expediente constan informes varios emitidos por la policía local, por varios técnicos municipales de los departamentos implicados, que resultan muy ilustrativos. De entre ellos, me he permitido copiar literalmente un párrafo del que suscribió el aparejador municipal el 10 de marzo del 2005, don Antonio Hermida, que en su apartado cuarto dice lo siguiente: que como pode precisarse na copia do plano de alineacións e rasantes do vixente planeamento que se achega ao presente informe, polo menos o 50% das obras de urbanización levadas a cabo executáronse sin o soporte legal correspondente ao non constar no expresado planeamento coas alineacións e rasantes correspondentes. Creo que no deja ninguna duda de lo que allí sucedió. El 23 de enero del año 2013, como alcalde en funciones, don Alberto Castro Calvete, dita la providencia 200/2013, la cual dispone que por los servicios técnicos municipales se emita informe sobre el estado actual del citado muro sito en la Rúa Maizales. El precitado informe se emitió el 20 de mayo de 2013, donde los técnicos municipales del Concello que usted preside, señor Calvero, ponen de manifiesto la insuficiencia del refuerzo efectuado en el muro de la Rúa Maizales. El 27 de mayo del 2013, por el concelleiro de Urbanismo, se remite copia de las actuaciones practicadas a la letrada municipal para que proceda a su estudio y se inicien las acciones judiciales que pudieran corresponder. ¿Qué actuaciones se llevaron a cabo? ¿Qué acciones judiciales se emprendieron? Cabe significar que el citado vial no estaba previsto ni contemplado en las normas subsidiarias, ya que se construyó en terrenos clasificados como rústicos. Que la promoción ejecutada y construida indistintamente por Proange SL o por Gesan Galicia inicialmente no estaba Por dicha circunstancia, la solicitud presentada el 21/11/2005 fue sobreseída previa solicitud de desistimiento instada por el promotor Jesús Lamas Álvarez. La realidad objetiva es que tanto los Dos edificios como la urbanización se han construido y dejado hacer. Allí están y desde luego nuestro nuestras dudas. Por ello, nuestra pregunta es muy fácil, señor alcalde. Usted como urbanista nos podría explicar si lo que allí se permitió hacer fue una obra alegal, su legalización urbanística se realizó conforme a ley. Así debió de entenderse, porque 13 años después, por fin, se le concede la licencia de primera ocupación. Ver el decreto que usted dictó el 11 de febrero del 2018, 3316/2018. Lo que sería un hecho insólito es que a estas alturas de la contienda careciera de la misma. Nos sorprende que el expediente no figure un documento actualizado a la fecha que se otorgó la licencia de primera ocupación. Como usted sabe, es necesario que el técnico competente emita el correspondiente certificado final de obra. Para el caso que nos ocupa, consideramos que dicho certificado debería de estar actualizado a la fecha de la licencia de la primera ocupación. De lo contrario, para nosotros el problema seguirá existiendo. Por otro lado, ustedes saben perfectamente que casos como este hay muchos. Por favor, tan solo les sugerimos un poco de sensatez. ¿Recuerdan el eslogan de su campaña pasada, sentidiño? Pues pónganse a pensar, medítelo, todos vamos a tener que mentalizarnos, y en especial los señores del gobierno. Este asunto no será el único, señor alcalde. ¿Sabe de dónde proceden? Nosotros lo diremos, sin acritud de ningún tipo. Todos ellos nacieron como consecuencia de aquellos pactos o convenios urbanísticos firmados por el alcalde del Partido Popular de este concello, el señor José Miñones. Quiero matizar que aquella existencia vital que sirvió al señor Pose para poder justificar gran parte de su gestión, ahora empiezan a dar sus frutos. Tan solo recordarles que la cosecha irá generando una carga económica abrumadora para las arcas municipales. No sé si tienen esa apreciación sus señorías y si la comparten. Tan solo recordar que hace unos días fueron 300.279,96. ¿Se acuerda, señor alcalde? Hoy estamos hablando de 328.000. Mañana no sabemos y pasado sabe Dios. Posiblemente algunos utilicen la demagogia de siempre, que sea el señor juez quien determine, pero con un pequeño matiz. También será ese señor quien de oficio fije la cuantía de los intereses de demora, otra carga económica más, cuyos importes serán como mínimo de tanto importe o mayor que la que en su día se fijó para indemnizar el valor del principal. Cuantías que irremediablemente este concello tendrá que asumir y pagar. Nos gustaría saber lo que ustedes opinan de estas situaciones. A nuestro grupo sí que nos preocupan y alarman. Desde luego queremos expresar que esta situación y las venideras no se arreglan ni por la vía del silencio administrativo ni esperando una resolución administrativa, ni con la pasividad con la que han actuado políticamente los diversos gobiernos municipales que hasta el día de hoy han gobernado este concello. Señor Calvelo, un consejo personal. Yo, si estuviera en su lugar, nunca permitiría que la rosa de los vientos me marcara un rumbo incierto, el cual puede terminar, como usted bien sabe, en un puerto inseguro, y yo le deseo que en toda su travesía encuentre un destino neutral y a poder ser amigo. Señor alcalde, tan solo decirle que retome su carta de navegación. Como siga así su rumbo y dirección, creemos que no son los correctos. Las competencias urbanísticas y administrativas atribuidas por ley son para ejercerlas. Lo contrario en derecho puede ser tipificado como cohecho o prevaricato. Nuestra intención no es pedir responsabilidades por omisión dolosa del deber, ni tampoco por haber firmado acuerdos urbanísticos de dudosa legalidad, ni por haber realizado el control urbanístico y administrativo correspondiente, quien sin lugar a dudas tiene el deber administrativo y político de ejercerse desde el Concello, como ente guardián de la administración local. Para nuestro grupo, A estas alturas del expediente, para salir del paso y poder salvar la inanición política que se mantuvo durante 13 años, quiero transmitirles que este Concello debería proceder inequívocamente a la apertura de un expediente de responsabilidad civil por vicios o defectos de construcción, así como otras conductas que pudieran ser aparejadas, que llevar aparejada la responsabilidad penal y, por qué no, en algún caso, solicitar la correspondiente responsabilidad patrimonial. La responsabilidad civil, en el caso que nos ocupa para nuestro grupo municipal, la entendemos como algo propio e inherente que concierne exclusivamente al arquitecto, como consecuencia de una conducta profesional dolosa, conectada casualmente con la producción de un defecto de construcción, Por lo tanto, el arquitecto debe responder directa y esencialmente de los defectos de la construcción que comprometen la resistencia mecánica y la estabilidad del edificio y, en este caso, del muro. El proyecto que afectan a la cimentación, a los soportes, a las vigas, a los forjados y a los muros de carga y demás elementos estructurales de la edificación, Ley 38/1999, de 5 de noviembre, artículo 17, apartado 1 de la LOE, la ley también contempla las específicas obligaciones del arquitecto. Entre otras, cito algunas: verificar la adecuación de la cimentación y de la estructura, de las características geotécnicas del terreno. Estamos, por consiguiente, ante lo que la terminología tradicional de nuestro derecho denominaba como vicios del suelo o vicios de la construcción, artículos 1101, 1124 y 1591 del Código Civil. Para nosotros, lo que queda claro es que ha existido una imprudencia grave atribuible al arquitecto. Los daños materiales que ahora tiene que afrontar el Concello superan con creces los 80.000 euros. Ver sentencias del Tribunal Superior del 30 de diciembre y 22 de enero del 2012, en las que se condena a un arquitecto por permitir la excavación sin haberla contemplado en el proyecto, sin previo estudio de la naturaleza del terreno y sin adoptar las medidas técnicas adecuadas al suelo, encofrado y hormigonado de la pared de sustentación. El arquitecto vendrá obligado a pagar la cantidad equivalente al coste de la reparación, es decir, indemnizar el importe del daño causado. Queremos destacar que las obligaciones del director de obra se encuentran las de verificar el replanteo, la adecuación, la cimentación, la estructura proyectada, etcétera, etcétera. Al inicio de la obra debe abrirse un libro de órdenes, con hojas por triplicado donde se consignará las instrucciones precisas. Firmar el acta de replanteo correspondiente. Una vez finalizada la obra se realizará una inspección final que debe ser meticulosa. De no existir incidencias se redacta el certificado final de obra y tras aceptar la obra se levanta el acta de recepción provisional con presencia del promotor, que es quien se hace cargo de las mismas. En ese momento es cuando empiezan a contar los plazos de garantía. Dado que la ley, en su artículo 17.1.1 LOE, establece tres plazos de garantía, los cuales se empiezan a contar a partir del acta de recepción de la obra, previo certificado final de la misma, emitido por el técnico competente, es el que hará constar que las obras están completamente terminadas y que las mismas se ajustan a la licencia otorgada. Según lo que refleja el presupuesto municipal en el capítulo de inversiones para el 2020, la inversión para esta obra no estaba contemplada ni existía. Sin embargo, según lo publicado en el Diario de la Opinión, La Coruña, el 1/2 del 2020, el gobierno local de Arteixo ya cuenta con un proyecto para reparar el muro de contención de la Rúa de Maizares. La actuación supondrá a las arcas municipales, es decir, a todos los vecinos y vecinas de Arteixo, la cuantía de 328.000 euros. Señor alcalde, tan solo decirle que no nos tome el pelo, deje usted de menospreciar a la oposición, la soberbia algún día le pasará factura. ¿Sabe cuándo se aprobaron los presupuestos municipales del 2020? En el pleno del 31/1/2020. Nosotros le invitamos a que reflexione. Todavía está a tiempo, pedir perdón públicamente nunca es tarde. ¿A ustedes les parece correcto presentar para su debate y aprobación a un presupuesto anual y no incluir en el anexo de investimentos la partida presupuestaria que necesitaba la Rúa Maizales pasando olímpicamente de informar ni dicir nada al Pleno Soberano? No es de recibo. Y en sentido contrario, facilitar a la prensa la primicia de la noticia el mismo día de someter a debate la aprobación de presupuestos municipales. Para nosotros estas formas de proceder son de juzgado de guardia. Tan solo le pedimos un poco de respeto. Si queremos que nos respeten, respetemos nosotros primero. El Grupo Municipal de No Adscrito solicita al Pleno de esta corporación la adopción de los siguientes acuerdos. Que se proceda al encargo de una demanda por responsabilidad civil dirigida contra el arquitecto redactor del proyecto y subsidiariamente al director de las mencionadas obras como consecuencia de una conducta profesional dolosa conectada casualmente con la producción dun defecto de construcción. 2. Que se proceda en paralelo a incoar una acción subrogatoria contra el promotor o en su defecto iniciar la acción pauliana o revocatoria solicitando que los bienes vendidos regresen al patrimonio del deudor. Artículo 2092 del Código Civil, bienes presentes y futuros. Gracias por su tiempo. Siento que les haya dado la paliza. Xurxo. Sí. Intenta no ser tan largo como Antonio. No, brevemente vou dar tres ou catro pinceladas sobre este tema que, bueno, Antonio está lanzando unhas acusacións que non sei se proceden sacar aquí ou bueno, evidentemente moito do noso urbanismo está así, cantas patrimoniais xa non temos pagado, non? Por dar licencias e evidentemente, bueno, o noso urbanismo está como está, non? O problema, como di Antonio aquí, claro que seguirá existindo, porque os feitos do pasado non foron nada, bueno, sobre bueno, feitos con certo sentido e atendendo moitas veces á legalidade das normas subsidiarias que estaban en vigor. Pero unha vez dito isto, bueno, eu quero ser positivo e quero entender a Antonio. Eu non sei se debe cargar tanto sobre o arquitecto e o promotor. Para eso están os nosos técnicos de urbanismo para decidir se as cousas están mal e ir á xustiza se creen que deben ir, non? Ou debemos ir como concello. Pero sí que lanzaría bueno, algo en positivo, que é, e o que levo repetindo moito tempo, necesitamos un plan xeral xa. E temos que seguir nesa dinámica. Estamos falando de que Arteixo vai camiño dos 50.000 habitantes, que temos que ter servicios e infraestructuras, pero a maior ferramenta que temos para eso é o plan xeral. Os puntos de acordo aos que se refire Antonio, bueno, pois isto en base a documentos ou en base a informes técnicos dos nosos funcionarios, pois é cando se debe decidir se temos que proceder ao encargo dunha demanda ou se temos que incoar as accións que debamos incoar, non? E en ese aspecto, a ver que di o goberno local, pero neste sentido, sí que creemos e lanzamos aquí a proposta ao goberno de que mire si isto forma parte dunha ilegalidade que debería ser recurrida na xusticia. Nada máis. Simón? Sí. Por a nosa parte, deixar claro que todo este tipo de asuntos, de problemas urbanísticos ven derivado de certos anos de xestión en Arteixo por parte de un partido político e dun goberno, E o que queremos agora, xa que pasaron tantos anos e ali hai moita xente vivindo que ao final non ten culpa de nada, queremos que se aclare o que sucedeu e queremos que se identifique quen é o responsable político. Queremos que se aclare si esa rúa actualmente é unha rúa legal e é unha rúa que este no planeamento urbanístico de Arteixo, as normas subsidiarias aprobadas por un goberno socialista e modificadas moitas veces ao largo destes anos. Temos que debatir sobre o urbanismo, temos que falar sobre o urbanismo, temos que falar sobre o plan xeral e o imos a facer. E preguntaría aquí ao goberno municipal como van as obras, cal é o estado actual e cal é a previsión de que ese problema con ese muro se solucione, cando está previsto que se solucione e que os veciños poidan utilizar con normalidade esa rúa. Van moitos anos de anuncios, o sea que é o momento dos feitos e esa xente non ten culpa de nada, comprou ali a súa vivenda e agora ten pois dereito a utilizala. Por noso parte, o voto a moción, eu penso que o tema dunha demanda por responsabilidade civil, accións paulianas ou revocatorias, penso que isto para votalo necesitaría un informe xurídico e, polo tanto, como non temos ese informe xurídico, o que vamos a facer é absternos. Moitas gracias. Alberto. Hola, bos días a todos. Non sei se me oi ben. Sí, vale. A ver, non sei por onde empezar, porque a verdade é que é a primeira vez que leo unha moción con tantas incoherencias. Un curso acelerado de dereito, pero de dereito xeral. Aí entra desde patrimoniales, que non sei a quen lles hai que pedir ou non sei se as temos que pagar, desde responsabilidades civiles de execución de obras das que nós non somos promotores, desde cohechos e prevaricatos que non sei onde están, porque, bueno, cando se usan as palabras hai que ser un pouquiño máis consecuente. Dun ex funcionario suenan máis duras, porque me parece, verdad, que todo isto unha barbaridade do daño que fai Google. Porque, a ver, todo este problema ven de Google, coño. É unha pena porque a min pasoume, non? Entro un día nun museo, empezo a ver cuadros, miro Google e xa saio dali experto en pintura. A verdad é que dixen, la Virgen, hostia, canto se pode aprender en tan pouco tempo. Google, a verdad é que non é que faga daño. A min fíxome un verdadeiro imbécil, pero a outro non sei que os fai. Vamos a falar de Rúa Maizales, só. Vamos a falar de Rúa Maizales porque é verdad que queremos facer demagogia sobre Rúa Maizales e sobre patrimoniales, porque patrimoniales. Un concejal do BNG, amigo meu, dou unha licencia a unha gasolinera, estando gobernando co Partido Socialista, pagou indemnización por esa licencia dada á gasolinera, mal dada. Concejal do Bloque, gobernando o señor Frutos. Bueno, eu recordo o mal que o fixo Manolo Pose, non? Manolo Pose, non sei, en 13 anos non se pagou aínda a día de hoxe ninguna patrimonial por licencias dada no seu goberno. Patrimoniales derivadas de licencias. De momento non as hai. Pero fixo mal, era feo. Pero as patrimoniales non están, non se pagaron. A tesorera municipal que está aí que diga que patrimoniales se pagaron por licencias mal otorgadas. A ver se nos sale a famosa gasolinera do Xenxedo, hombre. Ao mellor sálnos, eh? E, bueno, non quero dar o nombre porque ademais é amigo, pero era o concejal do Bloque, o alcalde chamábase Frutos. Entonces, claro, falar sin datos, porque parece que son, facer o comentario da prensa, está moi ben, está moi ben. E incluso se vamos ahora a Google, se parece que é verdad. Pois non, non é verdad. O que pasou en Rúa Maizales, eu quero que o sepan os veciños, e quero que o sepa todo o mundo, porque non hai nada oculto. Rúa Maizales, en un momento dado, hai unha calle que termina na mitad dun edificio, pola parte posterior. E alguén decide que vou para esos veciños continuar a calle hasta o final do último edificio. De que maneira? Pois a parte traseira dos edificios acondiciónase para que poida ser utilizada. Toman a decisión os que están gobernando naquel momento que sería bo que fora público, que non fora privado con serventías. Así o acordan ca xente que vive ali, porque xa había un edificio totalmente habitado, o que é de ladrillo cara vista, que está máis alá do muro que cae, e toma a decisión de que ese terreno pasa a ser público. E ese terreno, desde ese momento, é público, desde o ano 2004, que se firma un convenio con fecha 28 de setembro. Bueno, pues ese camiño, esa zona que pasa a ser pública, que é a traseira dos edificios, que eles deciden voluntariamente que se pase e o ayuntamiento naquele momento considera o que é bo, pois en un tramo deles necesítase facer un pequeno muro. Muro que polo que fora hoxe está dando problemas, pero ainda nadie foi capaz de dar un veredicto de que lle pasa a ese muro máis alá de que cae. Porque no momento ahora que se repare vais a saber a verdad, mientras tanto non. Todo eso poden ser, eu dei a miña opinión, outro dou a súa opinión, e todo o mundo aquí dá a súa opinión. O muro, polo que fora, está torcido, hai que reforzarlo, hai no que poñer ben. Un muro que tuveron disfrutando os veciños desde a súa construcción no ano 2005. Desde o ano 2005 ya hai muro, e os primeiros anos non dou ningún problema. E alá polo ano 2008, 2009, cando empeza a dar problemas. Aí é cando empeza a dar problemas. Non sei quen estaba gobernando, pero tampouco fixo nada. En aquel momento hai unha alerta. E nós no ano 2011, cando chegamos, o primeiro que facemos é vallalo. Sin preguntarnos de quen era a responsabilidade e de que non. Entendemos que é un terreno de uso público, vallámolo para proteger e que non exista ninguna desgracia. Ese é o que foi ocurrindo ali. Os prevaricatos, as responsabilidades civiles, o artículo 1591, porque está ben ler, hombre, para saber o que se di tamén. O de ler é bonito, e usar palabras tamén, e incluso palabras técnicas. O importante é entendelas e saber o seu significado. E ali o que está ocurrindo nada máis é que o ayuntamiento tuvo todas as precaucións, porque ben o dixo o señor Patiño, preguntouse á letrada municipal, pero antes de preguntar á letrada municipal falouse cos xuristas de urbanismo, non con un, falouse con dous. E tamén se falou ca secretaria municipal. E nunca encontramos que poidera haber responsabilidades de terceiro acerca daquelo. Entonces, cando as responsabilidades non existen claras, as accións da administración teñen que ser, sobre todo, comedidas. Porque aquí non somos unha panda de talibáns que andamos denunciando todo o que pasa. O de denunciar a particulares por... A ver, vou pegar patadas no cu ao alcalde de Arteixo denunciando o arquitecto daquela obra. Home, por favor, seamos serios. O que quieres arreglar co alcalde de Arteixo, que é maiorciño, ten corpo onde levalas, arreglo. Pero andar con terceiros, andar cuestionando ahora se ese terreno é legal ou ilegal ou alegal, deixémonos de tonterías. Leva ali non sei cantos anos, 15 anos, ao servicio do público, eu non sei se é legal ou alegal ou ilegal. Eu sei que está ali, é de uso público e a responsabilidade é dos que gobernamos, porque os que están na oposición ás veces a irresponsabilidade tamén a levan bastante elevada. E aquilo hai que arreglalo, nada máis. Costa 360.000 euros, bueno, pois costa, ou 320, costa, e habrá unha baixa de adjudicación e costa menos, vale, o que sea. Pero o que está claro é que non podemos andar ahora buscando de quen foi a culpa, porque ler isto que é, a verdad, é bastante repugnante escoitar tanta incoherencia. E vamos ahora a unha patrimonial, e vamos a revertir as ventas, e vamos, a ver, os ayuntamientos temos unhas funcións, debémolas usar, debémolas facer, e ao mellor houbo errores en toda a tramitación, que os hai, eh? E aquí nadie é perfecto, e posiblemente cometera moitos, e non actuara correctamente en todo eso, non o sei. O que está actuado de boa fe encima sin usar o sistema talibán, preguntando cada paso que damos. Porque, de feito, ese muro no ano 2014 xa se incauta un aval das obras de urbanización, por se poidan ser responsabilidade deles. Ora, ir aí a responsabilidades penales, ir aí a que o Ayuntamento de Arteixo ten que ir en contra dun promotor que de boa fe nos dá para o servicio de todos os de Arteixo un trozo de terreno acondicionado, que resulta que estaba mal acondicionado, pois ainda non sabemos, porque a veces vai ser por falta de mantenimiento. A ver se vai ser por eso. Non sabemos. Entón, o día que se sepa, Eu penso que o máis cómodo, o máis práctico é arreglalo, que é o que estamos facendo nós agora. Que posiblemente en breve se estea adjudicada a obra, porque está en fase de licitación. Ese é o que importa. É que nos culpen de facer cousas que son para ben dos vecinos, como a mí me gustaría que o contarades a xente da Rúa Maizales, a todos aqueles que utilizan diariamente aquel tramo de carretera. Explicarlles de que ahora hai unha duda de se aquilo é legal ou ilegal, porque se é ilegal habrá que presentalo. Entonces, se vamos a tomar esa decisión, pues maravilloso. Terminei. Moitas gracias. Antonio? Sí. Vamos a ver, Alberto, yo creo que no digo ninguna tontería, que la moción está más que fundamentada y que si tú no la entiendes, a lo mejor pues tienes que ir a que te lo enseñen. Yo sé perfectamente lo que digo. No soy ningún talibán, ni un repugnante, ni digo ninguna tontería. Lo que estoy diciendo es lo que hay en el expediente. Por otra parte, no te entiendo. Usted mismo admite que el muro está mal. Y está mal y lo dice el día 27 de mayo del 2013 usted, señor concelleiro de Urbanismo, que le envía las actuaciones del expediente a la letrada municipal para que inicie las acciones judiciales que pudieran corresponder. ¿Me quiere decir qué acciones judiciales iba a iniciar usted? Xurxo? Ben, bueno, eu a miña exposición xa fixen no primeiro turno de palabra, pero quería engadir algunhas cousas e a min pasa o mesmo que a Antonio. Eu ao concelleiro de urbanismo é que non o entendo. Non sei cando fala de talibáns que ten que ver coa Rúa Maizales, nin sei que, bueno, por non decir que o BNG nunca gobernou no Concello de Arteixo. Non sei por que tivo que dar a licencia da gasolinera do Seixedo. É que non o entendo. Pero bueno, eu pretendía que enterarme un pouquiño de mans sabias como concelleiro de urbanismo de todo o proceso, porque ele está día a día con este tema, con estes temas. E supoño que, bueno, nós que non estivemos con tanta anterioridade, pois sí que o debería explicar mellor, non? Do que sucedeu, do que sucede e, evidentemente, de responder ás preguntas que formula Antonio, nada máis. Vale, Simón. Cuidado. Hola. Pola nosa parte, polo que acabo de escoitar, a rúa remataba no medio dun edificio, verdade? E que se decide, que xa hai un edificio anterior ao fondo de un terreno, decídese ampliar unha rúa. No 28 de setembro de 2004 faise público o terreno, entendo que un convenio, que é o terreno polo que agora pasa a rúa, e como se necesitaba un muro, entendo que o fixo a construtora unha vez que constrúe ese novo edificio que hai ali agora. Entonces eu quero facer algunha pregunta. Está ese terreno no inventario municipal? O terreno agora mesmo é legal, porque se non é legal e hai que precintalo, a culpa non é nosa, a culpa é do que autorizou esa operación, que ademais non me pode dicir vostede que un promotor nos deu de boa fe unha rúa ou un terreno para uso público. O promotor non deu nada de boa fe, o promotor deu algo porque nun convenio urbanístico para construir un edificio e obter un beneficio el económico necesita ceder terreno a un concello. Non ten que ser solo as cousas de boa fe para que sexan de uso público, as cousas teñen que ser legales, eso si non o sabía o goberno que había nese momento, espero que o goberno actual o sepa. E vou ao importante aquí, porque o importante aquí é que hai un edificio, que hai uns veciños que compraron uns pisos e que non teñen culpa. Cando se vai a solucionar o problema desa rúa? Cando vai a ser legal? Cando vai a ser estable? E que nos den unha data, de verdade, unha data aproximada, por favor, porque xa levamos con isto moito tempo. Gracias. Berto? Sí, ahora. A rúa non hai duda que é legal e a rúa está no inventario. No 2014, esa rúa métese no inventario. Non houbo nunca duda de que esa rúa sea ou non sea legal. Que xurdiu como xurdiu, eu non sei. O sea, eu non ando para atrás, porque daquela igual chego co Castillo San Antón, pola lei de costas hai que tiralo, vale? O sea, eu non vou entrar para atrás, porque o meu traballo é para diante, de momento, hasta que alguén me obligue a mirar para atrás. Miro para diante. E o que teño, trato de solucionalo, non de endemonicialo. Non me interesa buscar cabezas de turco. O problema da Rúa Maizales é que ten un muro como a mala suerte que se está indo e hai que arreglalo. Que o día que exista un informe dun técnico que me diga que iso é responsabilidade de algo, claro que se van a cometer as accións judiciales que sean pertinentes, pero así alegremente, desde as cumbres da ignorancia, por iso eu digo que isto é de talibán total, decir que se proceda ao encargo dunha demanda de responsabilidade civil dirigida xa se hai un culpable. O sea, o redactor do proxecto subsidiariamente al director de las mencionadas obras como consecuencia de una conducta profesional dolosa. Xa se juzga que é dolosa. Vale, pois é dolosa. Alguén o dixo, bueno, eu digo que Picasso tampouco era tan bo pintor como decía. Está un pouco sobrevalorado. Agora tamén entendeu de pintura. Conectada casualmente con la producción de un defecto de la construcción. Bueno, eu, a verdad, cóstame traballo ler isto. Eu son de literatura simple, lín moito de libros e por eso me cóstame ler os que teñen verbas máis barrocas, pero aínda así fago o esforzo é que en paralelo se parezca incoar unha acción subrogativa. Eso é maravilloso. O sea, vamos a coller aquí e salpicar a todo o mundo de ser algún culpable. Vale. E se ningún deles é culpable e despois acometen accións legales contra nós, é o señor Patiño responsable. Vai el poñer ali a cara e dicir non, isto foi idea miña, isto foi idea miña que tuvo un día de inspiración e agora hai que... Home, por favor, a ver, arreglamos a Rúa Maizales, xa non fagades demagogia, que ali viven moitas familias. Non lle compliquedes máis a vida. Que a verdad que nos costou a nós moito tempo sacar isto adiante, sí. Que aqueles terrenos e a prolongación dunha calle polas traseiras duns edificios é que hoxe é o que é e hai que aceptar a realidade como é, porque non todo aparece de un plan xeral, non. Se todo o que hai en Arteixo viñera do plan xeral, non había tantas cousas. Non había tantas cousas. Non pensedes que todo sale dun plan xeral e dai xa bendecimos todo, non. Non serán tan bons cando leva Oleiros 5. Se foran bons, era un plan xeral e era pa a vida, non, pero cada 2 ou 3 anos vámonos cambiando, non vai ser o demo que non nos vayan. O tema da Rúa Maizales é tan fácil que hai que arreglala, e nada máis. Tampouco lle hai que dar máis voltas a de como naciu, se o convenio é legal, se o convenio é ilegal, non. A calle aquela que foron cedendo os propietarios dos terrenos, todos, a parte que está no plan xeral máis a outra, porque non, hai a maior parte, máis do 60% está dentro do plan xeral. E a outra que se chegou hasta o edificio do fondo para poder dar a volta para que non fora unha calle terminal no medio dunha leira, ese é que dou problemas. Mala suerte, vale? Pois mala suerte, pero de aí a coller a decir que todos son culpables, hombre, tuveron moito tempo os anteriores a nós a poder o facer, porque isto non surgiu a semana pasada. Nós fomos durante moitos anos intentando arreglar ese tema. Buscáronse todas as maneiras, con todos os atrancos posibles. E agora que está moi claro que ese terreno é público, que non hai dudas porque se dudou hasta deso, vais arreglar, e sí, con fondos municipales para o uso dos veciños, que é como ten que ser. E aproveitando esa obra tamén se vai abrir un parque ali naquela zona, porque aqueles veciños tamén teñen dereito. E vais facer un parque para que poidan xogar os seus fillos e os maiores ir ali, e os que non son menores nin maiores, os outros tamén van ter. Non é de acceso restringido. Vai ser para todos os veciños, collendo unha leira de aproximadamente 3.000 metros cuadrados. Moitas gracias. Bueno. Carlos, non sei. podo hacer unha mini intervención. Un segundo. Breve, Simón, breve, vale. Sí, nada, de verdad, 30 segundos. Me alegro de que la calle sea legal y que esté en el inventario desde 2014, lo comprobaremos si están las normas subsidiarias. Después, el Castillo de San Antón, decir que hay que tirarlo por la ley de costas, un urbanista como tú, Alberto, la ley de costas es imposible que haya que tirar un castillo porque es de hace bastante más tiempo que cuando entró en vigor la ley de costas. El dinero público es de todos y el dinero público que va a costar arreglar esa calle ahora es de todos. Entonces, sí que estaría bien en algún momento saber quién es el responsable, aunque sea para tenerlo en mente y recordárselo pues cuando sea necesario. Y después, el plan general es importante, no, importantísimo. Me da igual que Oleiros lleve 5 o que lo haya cambiado, es normal que haya modificaciones. Con el plan general, cualquier vecino puede construir en igualdad de condiciones que cualquier gran constructor que haya ahora mismo en este ayuntamiento, que los hay. Igualdad para todos y justicia. El plan general hay que sacarlo adelante ya. Muchas gracias. ¿Quieres contestar, Alberto? No. Sí, solo decir unha cousa. Se hai algún responsable, pois sí que se buscará no seu momento, pero para eso primeiro hai que facer a obra e segundo, un informe pericial é o que pode decir se existe algún tipo de conduta dolosa ou algún tipo de conduta que sea motivo de algunha querella judicial. O plan xeral, por suposto que o hai que sacar, sin lugar a duda. E vaise sacar, está en fase de redacción uns pliegos e han salir posiblemente neste ano a súa licitación. Pero se arreglara todo o plan xeral. Non se arregla todo o plan xeral. Por fortuna, non se arregla todo o plan xeral. Temos unha norma subsidiaria suficientemente boa para poder traballar, que dá igualdad a todos os veciños, que dá igualdad a todos os veciños. Que eso de que hai favoritivismos, esas insinuacións demóstranse e se non debense calar, porque temos unha norma subsidiaria que está feita polo Partido Socialista, non olvidedes, pero está ben feita. Pero está ben feita, eh? O sea, non importa que na faga. Había un gran equipo redactor detrás, que era o equipo de Couto, e dá igualdad a todos os veciños. Non o plan xeral de Oleiros dá igualdad a todos os viños. Non olvidedes, lede un pouquiño. E a mí vos enterades de unha cousa que é sorpresiva. E daquela, camufladamente, pero legal, non dá tanta ventaxa, non dá tanta igualdad como parece. Así, xa que o temos de paradigma, de que nos temos que mirar sempre no espello de Oleiros, no seu sistema insostenible do urbanismo, en ese sistema donde, curiosamente, os 10% sempre os compra a precio barato familiares do alcalde, ese famoso plan xeral sirven para eso. Nós non queremos, non temos necesidade deso. Nós vimos aquí a facer outra cousa. Vimos a gobernar pos veciños. E, sobre todo, como a maioría deles, dos que nos tocou agora gobernar, temos así un aire paletil, nos gusta moito da aldea. E miramos moito menos para o urbanismo da ciudad, miramos moito para o urbanismo da aldea. E tamén aí sí queremos dar igualdad. E a igualdad non se demostra falando, porque é fácil dicilo. Demóstrase traballando en igualdad e tratando a todo o mundo igual. Non olvidedes. Gracias. Bueno. Antonio. No sé si me escuchas, Antonio. Mira, yo de verdad no te quiero ofender, no quiero que lo tomes a mal, pero, y es lo que te dije anteriormente, y yo me ofrezco, si no sabes, si no tienes una duda, que me lo preguntes, porque de verdad, Antonio, venir aquí a este pleno, es decir en esta moción que no hay partida presupuestaria en el capítulo 6 del 2020, es que es, de verdad, es que es para pegarnos un tiro, Dios mío. Tienes que coger el presupuesto. Si no lo sabes, te digo yo en la partida en la que está. Es 151, 600, 900. Es el punto 6. Construcción de nuevo muro contención de Rúa Maizales, 330.000. Aprobado en el presupuesto del 2020. Antonio, por favor, ¿qué te cuesta? Me preguntas. Tú después haces la moción que quieras, pero te digo dónde está incluido. ¿Tú crees que ahora que se está licitando la construcción del muro no se podría licitar sin tener el RC hecho previamente? ¿Cómo se te ocurre decir, Dios mío, en esta moción que no está la partida presupuestaria del muro? Que no está aprobado en presupuestos. Dios mío, Antonio, no me vengas ahí con unos papeles cuando está... Joder, ¿qué quieres? ¿Que te enseñe yo los míos? Lo tengo aquí. Dios mío, es pregunta, Antonio, porque de verdad es que realmente quedas tú mal. delante de los vecinos, porque al final los vecinos pues dicen: "Pero bueno, pero este señor, ¿de qué está hablando? Este señor, ¿cómo es tan incongruente cuando está diciendo que no hay partida presupuestaria en los presupuestos de este año para hacer lo que es la inversión?". Es que me parece que otra cosa que me extraña, que va a haber pagar intereses de demora. Yo no sé a quién va a haber que pagar intereses de demora. Y lo que sí que puedo compartir contigo, y efectivamente, la dificultad de la tramitación de todo este expediente, pedirle disculpas a los vecinos que viven en la Rúa Maizales, disculpas de todos estos años que estamos intentando con esa tramitación, que es dificilísima y que ahora por fin, y también en parte que vamos a adquirir un terreno donde se va a hacer también un parque público y también vamos a modificar seguramente la configuración del muro por escollera, que tiene menor impacto en el entorno. Por fin está en licitación la adjudicación de la parcela y a la misma vez y en paralelo está la adjudicación del muro. Pedirle disculpas a las únicas personas que le tengo que pedir disculpas en este pleno y sobre esta moción, de verdad, son a los vecinos de la Rúa Maizales, que han padecido todos estos años la situación. Y al final, el objetivo de los que estén gobernando, en este caso el Partido Popular, el PSOE, el Bloque, quien sea, es al final resolver un problema de los vecinos, que no tienen por qué sufrir y padecer por los problemas administrativos y toda esta situación que se ha derivado. Y quisiera transmitir así mis disculpas a los vecinos. Y por favor, no lo tomes a mal cuando tú nos acusas a nosotros de soberbios. Yo no te voy a insultar ni acusar, pero, por favor, si tienes alguna duda, en el presupuesto del 2020 está la partida presupuestaria. Pregunta, Antonio, pregunta. Dios mío, ¿qué te cuesta? Bueno, nosotros. ¿Puedo hacer una matización, señor alcalde? Breve, Antonio, venga. Muy breve. Yo suelo ser breve y conciso. Mire, presupuesto 2020. Su presupuesto, señor alcalde. Rúa de Maizales, 0, 0, 0 euros, 0. Se lo enseñaré mañana. Si quiere, se lo llevo. Este es el documento que usted me facilitó. Ay, Dios mío, Antonio. Antonio, de Es verdad. El documento. Yo no me quiero Si quiere, meter, se lo llevo mañana. No me quiero meter contigo, pero de verdad, Antonio, está aprobado. Mira, cualquier concejal No, que ha no, estado, no. que ha estado en esta corporación, Aquí Suso está. lleva varios años, otro, ante cualquier duda de presupuesto, pregunta, intervención, ¿dónde está la partida presupuestaria? Yo no sé esos papeles, yo te lo vuelvo a decir, acabamos de licitar la obra y en esa obra están los 330.000 euros porque hay que hacer antes previamente el RC y está aprobado en el presupuesto del 2020. Antonio, es más, estaba aprobado en el presupuesto del 2019. Todavía es que estaba ya aprobado anteriormente. Dios mío, Antonio, de verdad, para tus vecinos, para Mire. todo el mundo, infórmate antes. ¿Qué te cuesta llamar y preguntar? Tú puedes hacer la moción que quieras, pero, por favor, oye, ante este desconocimiento, yo creo que ante esta situación de no saber dónde está el dinero, dónde está el presupuesto, pues, oye, yo creo, y he hecho 9 presupuestos, yo te decía de memoria en qué partida presupuestaria estaba, sobre todo para que no vinieras aquí con esta mención y metieras la pata así, Antonio. Pero bueno, oye, pues no sé, cada uno. Señor Calvelo, yo no estoy metiendo la pata en ningún lado. La pata la ha metido usted por entregarme este documento donde Rúa Maizales pone 0 euros. Y mañana se lo voy a dejar allí en su despacho para que lo vea. No hace falta que me lo dejes, Antonio, que yo tengo aprobados los presupuestos. Antonio, Antonio, de verdad, mire. Que yo no sé leer números. Pues le digo que lo sé leer. A ver, la tramitación de presupuestos, Antonio, es aprobación inicial, después exposición pública, alegaciones y aprobación definitiva. Por favor, coge la aprobación definitiva, Antonio. Ay, Dios mío. Bueno, procedemos a la votación. Procedemos a la votación. Primero, nosotros no vamos a apoyar esta moción un poco también en el sentido que decía también Surso y Simón, que, claro, Que se proceda al encargo de una demanda por responsabilidad civil dirigida contra el arquitecto redactor, proyecto, subsidiariamente editor, y lo mismo, que se proceda a paralelo a incoar una acción subrogativa contra el promotor o, en su defecto inicial, acción pauliana o revacoratoria. Claro, esto tiene que ser jurídico municipal, la letrada municipal, que indique un poco las acciones que podemos emprender. Yo estas dos propuestas no las podemos aprobar porque no tenemos esa seguridad jurídica que sea eso lo que hay que hacer. Por eso tiene que haber antes la respuesta en ese sentido de lo que es la letrada municipal que informe las acciones que se pueden emprender. Procedemos al sentido de la votación. ¿Votos a favor de la moción? Antonio, no nos pongas el papel, vota a favor, por favor. Antonio, tienes que perdonar, pero no te estamos oyendo. Lo que te estamos preguntando es si votas a favor de la moción tuya. Tienes que poner el micro, Antonio, por favor. Ahora lo tengo. Claro que voy a votar a favor. Vale. Lo que le estoy diciendo a usted es que el señor concelleiro de Urbanismo le pidió a la letrada municipal el día 27 de mayo de 2013 un informe de lo que tenía que hacer judicialmente el ayuntamiento. ¿Dónde está ese informe? Ya, a ver, ya está debatida 2013, la moción. Vamos a votarla, Antonio. Vamos a votarla. Vale. Votos, abstenciones. Vale, vale. ¿En contra? Muy bien. Continuamos con el pleno, ¿vale? Ahora, Ana, ¿me puedes decir cómo quedó la votación? Sí, es el... ¿Voto a favor? Votos a favor. El concejal no adscrito, Partido Socialista y BNG abstención y Partido Popular en contra. Vale. Continuamos con el punto número 12, que es presentada... Moción presentada polo Grupo Municipal Socialista relativa ao protocolo de adaptación dos centros escolares ao contexto da COVID-19. Vale. ¿Quién la va a leer? Yo. Hola a todos y todas. Sí, yo, Carlos, ¿viste? Vale. Sí. Comienza, vale. Buenos días a todos y todos. E todas, perdón. O Grupo Municipal Socialista de Arteixo recibiu, con data 16 de xullo do presente ano, o protocolo de adaptación ao contexto da COVID-19 nos centros de ensino non universitarios de Galiza para o comezo da actividade lectiva no mes de setembro. Este texto, do que se retrasou a súa difusión por motivos claramente electorais, para o que non se tivo en absoluto en conta nin as familias, que son as que van sufrir as súas consecuencias, e que se limita a establecer normas sanitarias de ocupación de edificios e celebración de reunións, como se as súas fillas e fillos non fosen parte do ensino público, ten dous principios básicos. O seu deseño corresponde exactamente coa intención de non mudar nada no existente. Estíranse as costuras do sistema educativo para non ter que investir ningún céntimo. E adántase ata o insulto ás necesidades sanitarias con tal de non achegar máis personal, nin docente, nin non docente, nas instalacións, máis transporte ou máis atención ao alumnado. Repite no erro do terceiro trimestre pasado, deixar en mans das direccións dos centros educativos a responsabilidade da organización. Isto vai implicar, á súa vez, dous problemas inmediatos. A falta de uniformidade á hora de tratar un problema que sí é uniforme, non hai ningunha razón para que dous centros escolares dean diferentes respostas a situacións iguais, a utilización das direccións como responsables da xestión dun problema que é tal e como se presenta no protocolo, estritamente sanitario. As direccións non son especialistas nesa materia, nin teñen por que ser responsáveis do que ocurra no centro. Neste ámbito, quero dicir. Ao protocolo, en detalle, observamos as seguintes faltas. A distancia dun metro de separación nas aulas é absolutamente insuficiente segundo as recomendacións que se están a ver publicadas para a cidadanía xeral. Mesmo no propio documento, dáse o paradoxo de existiren 1,5 metros na sala do profesorado, mentres que o alumnado estaría a un escaso metro de distancia e non podemos presumir idéntico comportamento nos dous colectivos. Basear a estrategia sanitaria na autodiagnose de alumno e ou familias é absolutamente irresponsável, porque permite que o abandono involuntario na comunicación dunha pequena sintomatoloxía poida levarnos a infinitos contaxios e paralizacións do sistema. Converte os centros escolares en prisións ateigadas de normas de funcionamento, con porcentaxes de ocupación de baños, corredores, entradas, saídas, para logo permitir o ateigamento nas aulas, no transporte ou nos comedores escolares. É dicir, no que non supón custo económico imos ser rotundamente estrictos, no que suporía máis gasto, a Consellería permitirá todas as excepcións posibles. Non se pode admitir que sexa o alumnado quen se encargue dos labores de hixiene, ningún momento. Non porque non deban aprender a facelo, senón porque a súa inexperiencia faraos ser ineficaces e non se xoga coa saúde. A limpeza dos centros debe estar sempre en mans de profesionais. Non existe en ningún momento nin a máis mínima mención á atención á diversidade. Fálase algo do alumnado con NEAES, só como personas con dificultades para manter hixiene persoal, pero óbviase, como se ven facendo dende o 13 de marzo pasado, calquera circunstancia que non responda ao estándar que a Consellería ten fixado. Que nos explica a conselleira como conseguir, por poñer un pequeno exemplo, que un neno con TDAH vai conseguir estar quieto durante 5 horas, mirando cara adiante nunha aula, porque o importante é que só se distancie 1 metro das súas acompañantes, para que caiban na aula máis nenos e nenas aínda dos que collen hoxe coas aulas saturadas. Non se sabe como se vai asegurar a atención permanente ao alumnado nos casos nos que docente ou alumno e alumna non poida asistir á clase durante un período indeterminado ou nos casos de hipotético peche das instalacións. A fenda digital segue a estar aí. Non se resolve cunha semana de formación para o profesorado, nin con 15 días para o alumnado. Hai moitos máis factores que é preciso considerar. Non hai unha provisión sobre os custes económicos das medidas sanitarias, nin para as familias, nin para os propios centros educativos. Nós demandamos que a Consellería asuma a totalidade dos gastos producidos para toda a comunidade educativa. Falaríamos outros 99 folios, como fixo a Consellaría, pero todo nos leva ao mesmo lugar. As familias teñen que estar presentes na organización da volta ás aulas. A Consellaría ten que asumir a responsabilidade directa do que se decida e asegurar un cumprimento igual en toda Galicia. Incrementar a distancia de separación entre o alumnado e asumir que isto implica unha disminución de ratios e a necesidade de contratar máis profesorado, máis coidadores, perdón, nos comedores, máis transporte escolar e máis infraestructuras nos centros. Asegurar que os centros escolares manteñan un clima de convivencia pacífica, cordial e saudable, combinando as necesidades sanitarias cun modelo de xestión axeitado para que o alumnado se sinta implicado e seguro. Contar cun protocolo de actuación que permita que o alumnado, docentes, pais e nais se sintan cun grau de seguridade razoable para a súa volta ás clases. O protocolo elaborado pola Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional carece dun elemento clave para conseguir un nivel óptimo de implementación, o consenso coa comunidade educativa. Por todo o anteriormente exposto, o noso grupo eleva ao Pleno esta moción e presenta para o seu debate e posterior aprobación, se procede, o seguinte acordo. Primeiro, o Concello de Arteixo insta a Xunta de Galicia a retirada do actual protocolo e a apertura de canles de diálogo coa comunidade educativa que permitan consensuar un documento que conte co aval conxunto da Administración e máis dos membros da comunidade educativa. Segundo, o Concello de Arteixo insta a dirixirse á Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a inversión suficiente en recursos humanos e materiais para asegurar a necesaria seguridade física e psicolóxica do alumnado e profesorado, así como na obrigatoria minimización para a comunidade educativa e o resto da poboación. Terceiro, o Concello de Arteixo insta a dirixirse á Consellería de Sanidade a que cree un departamento que responda de xeito eficaz ás necesidades existentes de inspección, coordinación e asesoramento dos centros, ao igual que o que hai para a Consellería de Política Social. Gracias. Antonio. Perdón que tenía abierto el micro, lo siento. Bueno, El Real Decreto 132/2013 de 1 de agosto de la Consellería de Cultura, Educación y Ordenación Universitaria de la Xunta de Galicia regula lo que es los comedores escolares de los centros docentes públicos no universitarios, dependientes de la Consellería, con competencias en materia de educación. En este sentido, el presente decreto configura el comedor escolar como un recurso educativo de carácter complementario, compensatorio y social, especialmente destinado a garantizar la efectividad de educación básica obligatoria dentro de los principios de igualdad y solidaridad. El comedor escolar es un instrumento importantísimo para conseguir que la conciliación de la vida laboral y familiar se haga realidad. Nuestro grupo municipal de no adscritos no sabe muy bien de quién parte la intencionalidad política del problema que se está suscitando en este momento y que está encima de la mesa y que es una realidad. Se critica a la Xunta, la cual configura un protocolo que no cubre la realidad y que es una utopía, ya que no fue consensuado con la comunidad educativa. Por otro lado, no entendemos cómo los responsables de la Consellería de Educación, si conocían la norma, ¿por qué no la consensuaron? En nuestra humilde opinión, creemos que no se preocuparon de leerse íntegramente el decreto anteriormente que he citado. Para ellos parece como si no existiera la palabra negociación. Además de la colaboración voluntaria que se realiza por la propia iniciativa de la comunidad educativa y que será el Consejo Escolar quien establezca un sistema rotatorio que permita colaborar de todos los interesados, desde luego nosotros seguimos sin entender por qué se quiere trasladar un problema que no es de competencia municipal a este foro de debate. Volver a insistir que consideramos importante lo que la moción expone, pero volvemos a reiterar que este debate debería de producirse y suscitarse en el Pleno del Parlamento gallego, donde todos ustedes tienen representación parlamentaria, menos nosotros. Las competencias otorgadas en la Ley de Bases del Régimen Local son más que suficientes y muy claras. Los vecinos y vecinas de Arteixo tienen multitud de peticiones y problemas para demandarle y proponerle al gobierno municipal. Nosotros debemos de exponerlas aquí para que el señor alcalde y su equipo de gobierno tengan la capacidad de sacarlas adelante. Con respecto a esto, decir que en todo Galicia el 50% de los comedores escolares está gestionado por las AMPAs. En el supuesto caso de que éstas dejen de gestionar dicha actividad, ¿quién será el responsable de gestionar esta situación? Desde luego, le compete a la Administración autonómica. No es una responsabilidad de la comunidad educativa. ¿Alguien me podría explicar qué es un comedor burbuja? Con el tema del COVID sería imposible poder hacer un comedor burbuja. Y en el caso de producirse cualquier incidencia en la prestación de estos servicios de comedor, ¿quién sería el responsable civil subsidiario ante una hipotética demanda por daños y perjuicios, dado que el COVID puede dar y producir cosas de demanda por infecciones o por muchas más cosas? ¿Quién sería el responsable? ¿Los padres de los alumnos colaboradores voluntarios en los comedores o la Xunta de Galicia? Nosotros vamos a apoyar la moción con esta opinión al respecto. Gracias. Raúl, ¿la defiendes tú? Sí. Bueno, antes de empezar, porque ven sendo reiterativo por parte do concelleiro non adscrito decir que hai mocións que se teñen que referir. A ver, Arteixo non é unha vila-estado, o sea, o sentido de Paco Az, non? O sea, en Arteixo afectan cousas que afectan a todos os concellos de Galicia e que se deciden na Xunta no Goberno do Estado. Por eso, todas as mocións que hoxe se están discutindo aquí afectan aos veciños e veciñas de Arteixo e por eso se levan a pleno. Entonces, xa está ben. Non quero escoitar máis eso de que se nos refiramos a cuestións relativas ao Concello de Arteixo. Todas estas cousas que se están discutindo aquí hoxe afectan ao Concello de Arteixo, que non é unha illa, non é unha vila-estado. Nos afectan cousas que afectan a todos os concellos e, polo tanto, os temos que discutir aquí, porque nos afectan. Con respecto á moción, Suscribimos ao 200%, si pode ser, esta moción. De feito, eu subliñaría dous aspectos que se falan aquí porque resumen fundamentalmente o que ven sendo a moción, non? A Xunta, en aquelo que lle supón gasto para ela, como o dos ratios, contratar novos educadores, etc., pois entonces aí é laxa. O sea, hai excepcións, non se permite poder ser completamente laxo en unas cosas e de traca decir que os alumnos teñen que estar a 1 metro e os profesores a 1,5 metros. Es que donde cabe esa cabeza, en que protocolo razonable e xusto cabe ese protocolo? E en aquello que non le supón gasto a eles, porque lle endilgan a outras administracións, pois aí sí, aí somos absolutamente estrictos. Como non o van a pagar eles, pois aí somos estrictos, cando deberían de pagar, porque sabemos que aquelo que as competencias que otorga a Lei de Bases aos concellos rematan no mantemento e na limpeza, non en labores de desinfección, non en labores sanitarias que son da Xunta. Entonces, eu proporía a inclusión dun cuarto punto, independentemente desto, nos vamos a votar a favor, o acepte o PSOE ou non, pero que un pouco engade isto, que sería instar a Xunta de Galicia a que transfira os fondos para que os concellos podan levar a cabo as labores extraordinarias que están a asumir co mantemento dos centros de ensino. O sea, sería engadir este punto, que insisto en que o aprobe ou non o PSOE, vamos a votar a favor. Decir unha cosa, onte a FEGAMP, esa que sí representa os intereses dos concellos galegos, que sí os representa porque están todos os 313 en ela e as catro diputacións, mantivo unha reunión coa conselleira de Educación, na que esta dixo que non se iban a dedicar ningún tipo de fondos en absoluto aos concellos por ese sobrecusto que ven derivado destos protocolos. Que en todo caso, que en eses cartos que van a vir do Estado, nesa parte cativa dos 16.000 millóns que nos tocan, si aí houbera unha partida finalista adicada a estes menesteres, que entonces ao mellor pois iban a facer, que era a única posibilidade, non? Entonces, diante desto, pois evidentemente, por iso propoñemos este cuarto punto. Gracias. Inés. Ben, sí. Nada, ben, dicir ante todo isto que, bueno, que todas as críticas que son respetables, pero tamén pido que sexan, pois, razonables en estos tempos tan difíciles, pois, que estamos a vivir, que é unha situación nova para todos, e en este caso, cando a concelleira do PSOE fala e menciona a falta de uniformidade a hora de tratar un problema, e que si é uniforme, tamén pediría que o Ministerio de Educación en este caso se manifestase, que des algún pasiño para adiante, que se pusese a traballar e que de maneira tal sacase un protocolo estándar tamén e estable para todo o Estado e non o está a facer. Entón, cando realmente a Xunta de Galicia toma unha decisión na que precisamente facía partícipes a todos os membros e que os sindicatos se levantaron da mesa en dúas ocasións e non quixeron negociar, vimos a criticalo. E hai que dar continuidade. A Xunta, ante ese momento no que os sindicatos se levantaron por dúas veces nas dúas convocatorias da mesa e non quixeron negociar este protocolo, a Xunta de Galicia ten que seguir para adiante. Ten que seguir para adiante porque ten que dar resposta ao novo curso e temos que seguir avanzando. É un documento que está vivo, que precisamente a conselleira pois mesmamente convoca para mañán a xunta de directores para o inicio do curso, para seguir dando continuidade e desarrollar ese primeiro trimestre do curso. Entendemos que é posible que poida haber algún erro ou que se pode olvidar, pero para eso estamos traballando, para realmente darlle a seguridade aos nosos nenos e ás nosas familias de que ao principio do curso vai a intentar ser o máis normalizado posible e desa maneira tamén conseguir os obxectivos educativos, porque levamos moitos meses, o curso pasado xa foi como foi desenrolando. Pois agora toca que o 10 de setembro iniciemos as clases con todas as medidas de seguridade e apropiadas para que os nosos rapaces, pois de algunha maneira, xa vayan obtendo eses obxectivos educativos. Polo tanto, pola miña parte, eu sí que faría unha enmenda, se a consideras, Patricia, para instar a Xunta de Galicia a garantir a total seguridade sanitaria nos centros educativos para o vindeiro curso 2021 a través do cumprimento dunha normativa específica acorde á realidade dos centros educativos de Galicia. E, por outra banda, tamén instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha todas as medidas precisas para garantir a maior normalidade nas aulas e para establecer a mellor situación posible para a consecución dos obxectivos académicos marcados para o curso 2021, con especial énfase no coidado do benestar emocional de todo o alumnado na volta ás aulas. Patricia. Voy. Lo primero, Raúl, gracias por tus palabras. Iba a entrar yo a valorar, Patiño, de verdad, es la segunda vez que me dices que hablar en este pleno de los problemas educativos que hay en el Concello de Arteixo no atañe a los ciudadanos del Concello. De verdad, me dejas alucinada, alucinada. Que me digas otra vez que no se puede traer a este pleno algo que atañe a mis hijos personalmente que viven en este concello, a los hijos de Inés, a los hijos de mucha otra gente que vive aquí. Es que de verdad que me deja alucinada, alucinada me deja. O sea, me parece increíble que una y otra vez te vuelques en lo mismo, en vez de en aportar, como estamos haciendo todos, o intentarlo, en criticar algo que creo que no es criticable, que es que se traigan aquí cosas que sí atañen a nuestros niños. Vale, como decía Raúl, hay muchos temas que a ti te puede parecer que es demasiado general, porque habría que hablarlo en el Parlamento, pero es que, como bien te está diciendo Raúl, hay temas que sí se pueden llevar a nivel más alto por su importancia, pero es que nosotros también nos van a afectar. Es que de verdad que me parece increíble que una y otra vez vuelvas a lo mismo. Pero bueno, a ver, estás en tu derecho, es tu turno de palabra, tu turno de réplica y tienes que comentarnos tus opiniones, ¿vale? Inés, en cuanto a lo que comentas tú, yo creo que todo lo que se está pidiendo aquí es razonable y todo adaptado a cosas que nosotros vemos y que creemos que se van a llevar a los centros y que van a ser buenos para los niños y la comunidad, no solo educativa en cuanto a profes, sino también a no profes y demás, ¿vale? ¿Hay algún error? Sí, alguno. De hecho, yo veo 99 páginas de errores. En cuanto a lo de el diálogo, yo estoy totalmente de acuerdo contigo. Creo que es fundamental el diálogo, porque esto es nuevo para todos. Y como es nuevo para todos, creo que se hace necesario sentarnos y hablar de qué es lo mejor. Vale, sí que estoy totalmente de acuerdo contigo. Poco más tengo que decir, porque en el fondo estamos de acuerdo. Puede haber un pequeño matiz en cuanto a eso de las negociaciones y de que se levanten los sindicatos. Yo creo que no se ha dado opción a réplica, pero bueno, esos son pequeños matices. En cuanto a las enmiendas, sí las hago. Estamos de acuerdo con las del BNG y con las vuestras, Inés. Bien. Bien, es Antonio. Sí, hola. Bueno, yo siento que mi opinión no confluya con los intereses del PSOE y del BNG, pero bueno, es mi opinión y como es un derecho que está consagrado en la Constitución, pues tendréis que seguir aguantándome. Yo no digo que el problema no sea de los vecinos y los niños de Arteijo. Ese problema está ahí, pero los poderes del Estado son los que tienen que resolver esa situación, no el Pleno del Concello del Ayuntamiento. Gracias. Raúl. Claro, é dicir que bastante paciencia tivemos e que estamos falando de reiteración unha e outra vez dese mismo argumento. Só dixetes unha vez, Patiño, e xa está, non? Non sei por que tes que seguir con esa teima, non? Con respecto, ademais, gracias por aceptar a nosa incorporación, por suposto, imos votar a favor. Ben, sí, en este caso agradecerlle a Patricia entón que teña en consideración as nosas enmendas, desta maneira tamén vai a ser o noso voto de maneira favorable, pero sí é certo que sí que tamén quero comentar que este protocolo que sí que é consensuado con toda a Xunta Autonómica de Directores dos Centros de Ensino Non Universitarios de Galicia, está consensuado e está aprobado e, de feito, sí quero recordar que vai haber unha reunión mañán mesmo para seguir avanzando en este protocolo. Digo tamén para transmitir esa certa seguridade e esa forma de planificar e de traballar, dar seguridade tanto ao profesorado como ás familias, como aos nenos, que se sigue traballando en ese protocolo e que os directores en isto teñen amparado e está avalado polas autoridades sanitarias, que comentaba Patricia que poñía en dúbida en a súa exposición, pero sí que está avalado por as autoridades sanitarias. Gracias, de todas maneiras, e o voto vai a ser favorable. Antes de votar, por favor, entonces releemos con las enmiendas cómo quedarían los acuerdos, Patricia, si no te importa, ¿sí? Para que no haya dudas en el acta. Sí, claro, sin problema. Dime, que lo tenías. Sí. Dime la parte que la admitís. Sí. Claro, Patricia, es claro, ¿qué es lo que admites? Que sí, que lo lea, que sí, no me pregunto. Pero no lo tiene Ana. Yo no lo tengo porque como iba a lo largo del debate, yo no lo fui tomando hasta que tú decides definitivamente la redacción que se admite. Si no lo anotaste, no te preocupes, que luego lo retomamos en la grabación. No hay problema, era por si lo habías tomado y querías que se recogiera específicamente alguna palabra concreta, que es lo que normalmente hacemos siempre. Perdona, no lo tenía anotado porque como estaba pendiente de lo que iban a... Vale. Se queredes, repito a nosa. Sí, repetido, por favor, tanto Inés como Raúl, y así incorporamos as aportacións definitivamente, sabendo ahora que sí que se admiten. Vale, moi ben. Lo siento, Ana. No, tranquila, Patricia, para que non... A nosa diría, bueno, para seguir ao mismo o Concello de Arteixo, ¿sí? Insta a Xunta de Galicia a que transfira os fondos para que os concellos poidan levar a cabo... No hace falta que leas tan lento, que queda grabado, ¿eh? As labores extraordinarias... Yo estoy anotando. Como está anotando. Para que os concellos podan levar a cabo as labores extraordinarias que están a asumir co mantemento dos centros de ensino. Y a continuación continuaría entonces con punto de aparte, por ejemplo, decir a retirada, así, Patricia, sería así, entonces. Continuaría despois a frase aí, nese punto que deixa Raúl, sí? Vale. A retirada, moi ben. Como era unha composición, era para que quedara coa vosa decisión, non tanto pola miña e o meu criterio, non? Era por eso, Patricia. A retirada. Moi bien. Y la de Inés, ¿cómo la encajamos? Sí, las que planteamos es instar a Xunta de Galicia a garantir a total seguridade sanitaria nos centros educativos para o vindeiro curso 2021 a través do cumprimento dunha normativa específica acorde á realidade dos centros educativos de Galicia. Pero entonces, como un cuarto, se incorporaría como un punto cuarto nuevo. Es mejor, ¿no? Casi. Porque no encaja ninguno de ellos, y es por eso para... Sí, yo creo que sí, que queda mejor como un punto nuevo. Punto cuarto, vale. Vale, luego me la mandas, Inés. Y luego, sí, porque tengo otro párrafo, tengo otro que se poñer en marcha todas as medidas precisas para garantir a maior normalidade nas aulas e para establecer a mellor situación posible para a consecución dos obxectivos académicos. Luego te la paso, si quieres. Que vale, sí, vale. Pero que decidís que se incorpore entonces como punto cuarto y quinto adicionado a la moción inicial. Sí. Vale, muy bien, pues así lo hacemos. Me los mandas, Inés, y ya luego transcribimos literal. Y a de Raúl, encaixámola a Raúl, entonces no primeiro punto da votación antes de entre a Xunta de Galicia e a retirada, incorporando aí un párrafo anterior. Sí, así definitivo. Sí, Ana, yo creo que queda perfecto. Vale, moi ben, perfecto, pues xa está. No, é que non daba posto o micro, perdón. Como decías entonces, Ana? Decía logo que entonces quedaría o punto primeiro, dende o punto insta a Xunta de Galicia, e aí incorporamos o parágrafo voso a que transfira os fondos e, unha vez finalizada a túa incorporación, punto e coma, e a retirada, e continuar aí co párrafo primeiro, como tiña originalmente a moción. Parécevos así? Vale, perfecto. Bueno, en este caso, Patricia, o da retirada do actual protocolo, non sei se ves que é o de garantir a totalidade, en vez de retirada, seguir traballando nesa liña de mellora, porque abranga todos os puntos que xa estamos a tratar agora. No? Na mellora e na... Claro, siempre que se acepte el diálogo con el resto de la comunidad educativa y se haga de manera consensuada. Exacto. Es que hay muchas cosas ahí que hay que modificar. Porque, por ejemplo, lo de un metro desde el medio de la silla al medio de la silla, a mí me parece... Exacto. Pues, claro, pues entonces igual la mellora, porque como ya se está haciendo esas reuniones y demás, pues la mellora de este protocolo, que sí que hay que seguir mejorándolo, efectivamente. A mellor é rectificación, si queredes, ou sí, aclaración. Sí, exacto. Rectificación, sí. Para que seña máis parecido que sería a retirada, ¿no? Para que seña mellor é rectificación. Podía ser modificación en unha sola palabra, ¿no? Ou modificación. Sí. Aí as dúas cosas. Modificación. ¿No? En vez de retirada, sí. Sí. Vale, entonces... Esperamos por Ana un momento. Está, sí, perfecto, sí. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la moción? Entonces, unanimidad, ¿no? Falta Antonio, es a favor, ¿verdad, Antonio? Sí. Muy bien, entonces unanimidad. Con el texto enmendado, vale. Señora secretaria, ¿me podría decir cómo quedó la votación del punto 10, por favor? Punto 10, sí. El punto 10 sería... Se vota exclusivamente el punto primero, se retira el punto segundo y es abstención del PSOE con 5 componentes, abstención del BNG también, a favor el concejal no adscrito y en contra el Partido Popular. Gracias. Nada. Continuamos con el pleno, entonces vamos, asuntos de urgencia, no hay asuntos de urgencia, no hay. Y la parte de control está a dación de conta dos decretos e bandos dictados pola Alcaldía Goberno local. Sí, se incorporan os decretos dictados desde o anterior pleno ordinario, correspondendo os números de asento no libro do 1381 hasta o 1688. Así como os bandos correspondentes aos locales electorais que se publicaron durante o período electoral e a Xunta de Goberno celebrada o día 18 de xuño. Bien, y vamos con ruegos y preguntas. Hay dos preguntas del grupo de no adscritos, de Antonio Patiño. Antonio. Hola, buenas tardes. Señor alcalde, yo no le he preguntado, me volverá a decir que le pregunte, pero bueno, hablo por sus declaraciones en prensa. En las declaraciones realizadas a la prensa por usted, el 10 de agosto de 2018 manifestó que su equipo de gobierno estaba buscando una figura urbanística que nos permita hacernos cargo del derribo a cambio de que el propietario de la parcela, por un tiempo aún por determinar, le cediera para aparcamiento. En esa misma nota de prensa también afirmó que el Concello contaba con un proyecto de demolición para la antigua sala de fiestas Eva, que ya disponía de un proyecto de demolición para ejecutar su derribo. Lo que nos salta a la duda es que cuando hace usted mención a esa figura de urbanismo, nos saltó una curiosidad preguntándonos, ¿tendrá algún parecido bíblico con el Arca de la Alianza? Como recordarán, según narra el libro del Éxodo de la Biblia, esta contiene las tablas de los 10 mandamientos escritos por Moisés, por mandato divino, en el monte Sinai. Su equipo de gobierno, otra vez más, lo que asegura que va a hacer no lo cumple ni lo lleva a cabo. Hay un viejo proverbio que dice: "Si piensas una cosa, dices otra y al final haces lo contrario". Le diré que usted tiene madera para político. Pero como din donde eu nacín, para ser un bon director hai que saber selo. Non se ofenda otra vez por mis palabras, señor alcalde. Pero tanto la organización como la gestión de recursos no alcanzan al aprobado. Tan solo le pedimos que cumpla con algunos de los mandatos divinos. Como siga así, lo podrían excomulgar. Vuelvo a reiterarle una vez más que no se puede engañar, hay que cumplir con la palabra y con los compromisos. Y yo creo que si usted hace unas declaraciones en prensa como las que ha hecho, o se retrata de ellas o van a misa. No quisiera tener que volver a recordar ante la representación de todos los arteixanos lo que significa la palabra lealtad. El caso que nos ocupa en este momento es otra desidia más de su gobierno. Desde que se desprendió la cubierta del inmueble de la sala Eva en la madrugada de un día de abril, que no sé qué día fue, del año 2017, hasta el día de hoy han transcurrido 1.166 días. Creemos que han tenido un tiempo más que prudencial para hacer algo. Yo les aconsejo que se lo pregunten a los vecinos de la zona. ¿Qué opinión tienen al respecto del estado en que se encuentra dicho inmueble? Desde que usted realizó dichas declaraciones hasta el día de hoy, ¿qué razones han existido para que su equipo de gobierno no afrontara ninguna de las actuaciones o propuestas que usted aseguró en los medios de comunicación que realizaría? Por otro lado, si la disposición del propietario del edificio, según usted, era muy buena, si el estado del edificio ya era lamentable hace 3 años, como bien decía en la nota de prensa, ¿cómo lo ven ustedes el día de hoy? ¿Creen que es la imagen que debe trasladar al mundo un concello moderno con una renta per cápita por habitante de más de 129.000 euros? ¿Qué clase de reclamo turístico resultaría para Arteixo si saliera publicado en los medios de comunicación la fotografía del estado de esa sala? Señores del gobierno, una imagen vale más que mil palabras. Nosotros no aportamos imágenes, pero esperamos que esta descripción textual de 591 palabras transmitan la objetividad de la situación que padecen y viven muchos vecinos y vecinas de Arteixo capital. Gracias. Leo la siguiente, señor alcalde. Sí, Antonio, lele. La siguiente es sobre los problemas de especial circunstancias suscitados por el COVID-19 en el servicio de ayuda a domicilio, por lo que trasladamos las siguientes consideraciones al equipo de gobierno. Con esta pregunta queremos ser absolutamente claros. No se trata de suscitar un tema que lleva generando un montón de preguntas y respuestas. Por recordar alguna, en el último pleno celebrado hubo interpretaciones que, bajo nuestro entender, fueron muy partidistas, tanto por parte de la oposición como por parte del equipo de gobierno. De todos modos, para nosotros a día de hoy todavía quedan en el aire muchas preguntas sin respuesta. Ya estamos en un periodo postelectoral donde las distintas opciones políticas nada tienen que vender ni comprar. Por ello, considero que esta corporación debería ponerse las pilas para anticipar una respuesta global que dé soluciones, entre otros muchos aspectos, tanto a los usuarios del servicio como a los trabajadores sociales de la empresa adjudicataria. Es fundamental que éstas se encuentren motivadas e implicadas en su trabajo y que el colectivo de usuarios disponga de ese apoyo social que demandan al Concello. En el supuesto caso de producirse un repunte o una situación análoga a la que hemos vivido, es necesario tener preparada una respuesta conjunta, sin fisuras de toda la corporación, donde siempre se prime como valor primordial la calidad de los servicios que prestan a nuestros conciudadanos. Consideramos que es el momento de pedir un informe a la coordinadora de la empresa adjudicataria sobre medidas a implementar para situaciones análogas. Saber, por ejemplo, si se precisaría material adicional que no consta en los pliegos, ya que elementos que en su día parecían tan importantes como las patas de elefante hoy son casi irrelevantes. Y lo que se precisa es disponer de un estocaje de cierto material, como por ejemplo equipos de protección. Es importante valorar medidas encaminadas a proteger a trabajadoras y trabajadores, y usuarios y usuarias, como sería hacer obligatorio la realización de controles periódicos mediante pruebas PCR. ¿Tiene el equipo de gobierno planteado realizar alguna reunión con el comité de empresa de Ullasar SL? Es necesario que se promuevan y fijen reuniones periódicas con todos los representantes del comité de empresa de Ullasar. Es necesario escuchar y compartir con propuestas y preocupaciones, tanto en materia de riesgos laborales como en la forma de reestructurar el trabajo en caso de repuntes de análogas circunstancias. Hay que tener en cuenta factores muy complejos y nadie los conoce mejor como los trabajadores que día a día atienden los usuarios. Para nosotros existen muchos, pero uno de los más controvertidos es la normativa vigente que ampara determinados ERTES o ERES sin necesidad de acuerdo previo. Nuestro grupo considera que dicha prerrogativa empresarial pone en peligro una de las condiciones básicas de la concesión, como es la mención expresa a evitar cambios en el personal que presta los servicios. ¿Para cuándo una revisión de los pliegos de la concesión? Creemos que es una necesidad perentoria llevar a cabo la actualización del contenido del objeto de este contrato, el servicio de ayuda en el hogar y el servicio de comedor asistido. Especialmente consideramos que el pliego de prescripciones técnicas en el capítulo cuarto dedicado al contenido de los servicios objeto del contrato. Como ustedes saben, el confinamiento ha puesto de manifiesto nuevas necesidades de los usuarios de servicio. Por ejemplo, en el punto 1, epígrafe 4, respecto al acompañamiento a gestiones de forma presencial, tendría que ser sustituido, bajo nuestra opinión, por ayudas para las prestaciones telemáticas de trámites urgentes. Es un ejemplo más de la necesaria y perentoria revisión. ¿Quién controla que la empresa adjudicataria respete la legislación laboral vigente? Es necesario que el Concello se implique de manera activa en la supervisión de las condiciones laborales de los trabajadores de la empresa adjudicataria. Ese control debería garantizar el correcto cumplimiento por parte de la empresa adjudicataria del convenio colectivo del sector, así como disponer de la garantía donde se justifique o certifique que las trabajadoras vienen percibiendo con puntualidad establecida sus salarios. Es un buen momento para reforzar las prestaciones sociales. Ahora que aún estamos a tiempo, no tengamos que improvisar sobre la marcha. Nuestro grupo está dispuesto a colaborar y a ayudar, y para ello tendemos la mano en todo aquello que razonablemente se nos pida. Gracias. Vale, y hay un ruego y una pregunta por parte del Bloque Nacionalista Galego. Xurxo. Sí. Vamos xa ca pregunta. Por introducir a pregunta, decir que moitos son os usuarios da Escola de Música que se puxeron en contacto con o noso grupo municipal para darnos a coñecer que os recibos da Escola de Música de Arteixo pasáronse ao cobro neste mes de xullo. Ao parecer, e por cuestións da pandemia, non se acabaron de dar as aulas que correspondían ao segundo trimestre, nin tampouco se deu ningunha clase no terceiro, por cuestións obvias. Mais o que chama a atención é que agora no mes de xullo se pasaron ao cobro. Vostedes son conscientes de que hai moitas familias que perderon temporalmente ou definitivamente o seu emprego por culpa da COVID-19 e que neste caso a administración local non pode cobrar un servicio que non se deu ou que se deu parcialmente. Por todo isto preguntamos si se cobrou por parte do Concello recibos relativos ao segundo e terceiro trimestre da Escola de Música. En caso afirmativo, vanse devolver eses cartos fundamentais para as familias arteixás e que protocolo seguirase no novo curso da Escola de Música. O rogo tamén vai ser breve e di así: como xa nos fixemos eco nalgunha outra sesión plenaria, vemos que os paseos públicos de Arteixo seguen a estar sen adecentar e sen reparar os distintos mobiliarios urbanos. Non é cousa menor esta deficiencia, e menos cando por culpa da falta de mantenimento ocorren pequenos accidentes, afortunadamente leves, como o sucedido na ponte de madeira do Rañal ao ter madeiras soltas. Por todo isto, rogamos que a maior brevidade posible se teñan en conta as preguntas e rogos que por este tema xa temos traído ao pleno en convocatorias anteriores. Xurxo, agradecemos la concreción de la pregunta y el ruego, ¿eh? Vale, te lo agradecemos. Inés, contesta a la pregunta de Antonio sobre el tema del servicio de asistencia a domicilio otra vez, contesta. Uy, a ver. Sí, bueno, lo cierto es que ya es un tema recurrente, como bien decías, Antonio, ya se trajo en varias ocasiones. Sabes que en todo momento estuvimos a disposición, pues, por todo lo que nos ha solicitado de cara a este pliego y así se te ha facilitado y todo lo que necesites a mayores se va a hacer. Pero sí es cierto que ya llega un punto en el que es un servicio en el que efectivamente nos dices de ponernos las pilas, pero nos tenemos que poner las pilas todos, ¿vale? Aquí mencionas también el tema de los ERTES, mencionas, en este caso tengo que decir que el tema de los ERTES hubo manifestaciones, se decía que si eran ilegales o eran ilegales. Hay una sentencia firme en la que en este caso sí dice que la empresa ha cumplido con la normativa y en este caso pues ha salido a favor de la empresa, como bien decían anteriormente los sindicatos, y en todo caso que este ERTE no era irregular y no era ilícito, como así se mencionaba. Yo creo que esto es un tema que hay que dejar claro, ¿vale? Después de todo lo que las manifestaciones y toda la crítica y todo demás que suscitó este tema. En cuanto a los antecedentes, hablas y mencionas a las trabajadoras sociales. Yo aquí también quiero dejar claro, porque al final también tenemos que ser rigurosos con los conceptos que utilizamos, y en este caso las trabajadoras sociales entiendo que son las técnicas que están llevando la coordinación del servicio, pero realmente las técnicas, las personas que hacen la atención a nuestros mayores y a nuestros dependientes, pues son auxiliares de ayuda a domicilio, de geriatría, ¿vale? O gerocultoras. Entonces está bien utilizar los términos para luego no llegar a confusiones y realmente hablar de términos diferentes. Y luego, en cuanto al tema de repunte, al tema de los EPIs, la empresa sí tiene un protocolo en cuanto a si hay repuntes, está facilitando todos los EPIs necesarios a las trabajadoras y en este caso también, que así lo marca normativa, también se va a enviar una carta a domicilio a todas las familias para que las familias también respeten en el momento de la visita y de atención del auxiliar, que puedan también poner ellos las mascarillas por un poco de deferencia también a esas técnicas y por el miedo que puede suponer y prevención de salud para toda la familia y el auxiliar. De cara al comité de empresa que hablamos de si tenemos reuniones o no, es que es agotador este tema. Es agotador porque lo llevamos hablando durante meses, es mi día a día, hay una interlocución directa y sí es cierto que el comité de empresa a quien tiene que dirigirse es a su empresa. Aún así, nosotros estamos a disposición tanto de la empresa como del comité para cualquier cuestión. Es más, la última reunión que tuvimos en la que estábamos todos presentes, incluida la empresa, por supuesto, que son ellos quienes tienen que liderar y llevar a cabo este tipo de actuaciones, a lo que se llevó fue a una manifestación. No son formas de actuar. También mencionas en algún cambio los cambios de personal que prestan los servicios. Pues yo aquí también tengo que decir que a la hora de planificar y de gestionar este servicio, pues tiene sus dificultades. Y yo entiendo que el usuario y la familia quiera tener al auxiliar que le genera esa confianza y al que están acostumbrados de que vaya, pero resulta que el personal también tiene sus condiciones laborales y sobre todo las personas que están en los comités y sindicalistas reclaman sus horas y quieren disfrutar de sus horas. Y, por tanto, muchos de los cambios provienen de estas horas sindicales que disfrutan y hay que sustituir. Por tanto, vamos a ser coherentes, vamos a intentar... Y bueno, es que esto estaríamos horas hablando de este tema, Antonio, y además pasamos toda la documentación que nos has pedido, seguimos a disposición para pasarte lo que sea necesario. Y en cuanto al pliego, decir que estamos trabajando en el nuevo pliego administrativo que en breve esperemos se pueda licitar. Y ahí efectivamente se contemplan pues todas las medidas que haya que actualizar y modificar. Pero ya no cabe el rectificar el actual porque hay un contrato vigente que no se puede hacer de otra manera, pero sí en el nuevo se contemplarán las mejoras posibles. Espero haberte contestado. Gracias. Aprovecho también, si queréis, aprovecho ya para la Escuela de Música con Surso, ¿eh? En este caso sí se cobraron los recibos relativos al segundo y al tercer trimestre de la Escuela de Música, porque sí es verdad que esta situación del COVID ha sido una situación en la que hemos tenido que actuar de manera muy inmediata y inminente para todos los servicios y departamentos, y concretamente aquí se tomó la decisión en su momento de seguir con el contrato en vigor y de esta manera seguir prestando el servicio a los alumnos de la Escuela de Música, efectivamente adaptados tanto los contenidos como la metodología, pues de una manera telemática y digital. Es cierto que no es la más óptima, sobre todo para este tipo de formación, pero fue la que se ha decidido y en la que hemos optado de llevar a cabo. El informe, la valoración de todo esto, la empresa nos transmite que hubo muy buen feedback con muchas de las familias y que están encantadas con ellas, Y algunas otras, como puede ser incluso a nivel escolar, que estaban dispuestas a hacer deberes o no deberes, ahí la actuación de cada familia también va de cara a la responsabilidad que haya asumido la familia en dar respuesta a esta manera telemática o no. Pero aquí un poco la idea era seguir en contacto con el alumnado, como ven, y de alguna manera siempre atendiendo las instrucciones del Ministerio, en el que decía, al igual que en educación, de mantener un poco los contenidos y la metodología que se venía haciendo. No se dieron contenidos nuevos, pero sí mantener lo que se hacía, y ahí de cara a la planificación del primer trimestre, precisamente, pues será de alguna manera trabajar de nuevo en los contenidos que se han dado y ya en empezar con otros nuevos. Y es verdad que el cobro del padrón, en este caso de la Escuela de Música a las familias, es de 12,50 euros al mes, lo que le puede suponer a una familia mensual. Nosotros lo estamos haciendo de manera trimestral, por tanto, una familia en el mes ha tenido que asumir 37,50 euros, en algunos de los casos, si fueron alguna otra manera, a otra materia, esta se incrementa, ¿vale? Pero en realidad, hablando de mínimo, serían 37,50. Al Concello nos cuesta como mínimo cada alumnado una media, hablamos de unos 100 euros mensuales. Entonces, hemos apostado por esta línea. Disculpa si en alguna familia pues no lo ha comprendido, pero aquí barajábamos y lo que optamos de alguna manera era por potenciar también los contratos que teníamos y de alguna manera mantenerlos, que esos profesionales mantuviesen su puesto de trabajo y al mismo tiempo en contacto con el alumnado y dar continuidad al curso académico. Y de cara también a la planificación, vamos a mantener todas las medidas de seguridad. Es verdad que esto vamos a ir viendo cómo evoluciona, ¿vale? Porque el inicio de curso de la ENMA va a ser en el mes de octubre, habrá que ir viendo la evolución de todo esto para ir adaptándonos. Intentaremos que sea con la mayor normalidad posible, siempre manteniendo las medidas de seguridad. Si hubiese que adaptar espacios, pues habilitaremos otros espacios para mantener las distancias. Es cierto que muchas de las clases aquí son individuales y luego también se facilitará, ya sabéis que tenemos un banco de instrumentos, por tanto, por temas de higiene y salud, cada alumnado manejará su propio instrumento y si algún alumno no dispone de este instrumento se le puede facilitar por este banco para que puedan llevarlo a su domicilio y traerlo para que nadie lo manipule y evidentemente no utilizar ningún tipo de boquillas ni nada, ese tipo de actuaciones sí se van a modificar en el nuevo protocolo. Por lo demás, seguiremos con la mayor normalidad posible pues dentro de las medidas que tengamos sanitarias que seguir. Y después de cara también al ruego de los paseos públicos, Urso, que efectivamente en el anterior pliego, o sea, el anterior pleno también lo hemos hablado, pues aquí es decir que estamos trabajando en ello, se han modificado ya muchos, en el anterior incluso habíamos hablado del Parque del Seixedo, que también había una rota si hubiera un pequeño incidente con un niño en una bicicleta, está subsanado, somos conocedores que también en Barrañán, en el paseo fluvial, que también hay algunos, en el paseo marítimo, perdón, que también están caídos y de alguna manera lo que queremos es cambiar o bien la modalidad para una mayor seguridad y no poner igual la madera para que al día siguiente por actos vandálicos o demás vuelvan a estar caídos. Entonces, bueno, agradecer esto, estar atentos, o sea, cualquier incidencia que veáis nos las hacéis llegar para arreglarlo en el mayor tiempo posible. Muchas gracias. Berto, la parte de la sala de fiestas Eva. Micro. Micro. Estás me oindo? Sí. Ahora. Non me oides aínda? Sí. Oídesme? Sí, probando. A ver. Sala de Festas Eva. Está presentando un proxecto de demolición por parte da propiedad porque non chegou ao acuerdo co ayuntamiento en estos negocios que un se pode pretender de utilizar parcelas privadas para aparcamiento, hai sempre unha voluntad que o propietario non chegou ao acuerdo co que os técnicos municipales lle podían ofrecer para que eso quedase a disposición e que quedase para uso dos veciños. É o que hai, o sea, non houbo máis nada, non se puido levar a cabo por eso, porque non se chegou a acordo coa propiedade, porque eles tiñan pretensións máis altas das que legalmente se podían ofrecer. De todas formas, a predisposición da propiedade en arreglar o tema é moi alta. Ahora mismo acábase de informar a obra para que aporten unha pouca documentación que lles falta do proxecto, o cual na semana que ven, 15 días, estará informada e polo que vin no informe este que fixeron, entendo que é favorable porque, bueno, solo lle piden aportación de documentación e resolverás o tema que dunha edificación que hai en Arteixo que neste momento, pois, está nunha situación bastante precaria. Solo quería facer un par de comentarios a toda esta verborrea que, bueno, que a verdad que o que a min me atañe, o que lle atañe ao alcalde é maiorciño que se defenda, pero cando se utiliza a palabra lealtad hai que saber o que significa, e non significa presentarse polo PSOE no 2003, abandonalos e despois presentarse por Alternativa e volvelos a abandonar, non? Dalí a uns cuantos anos máis. Eso non é lealtad, o sea, a mí nadie me vai dar clases de moralidade nin do que é lealtad, sobre todo cando se predica cun exemplo contrario. O decirnos que pensamos unha cousa, decimos outra, facemos a contraria, pois non. Pensamos unha cousa e facemos o que podemos, e ás veces é a contraria. Iso tamén quero que quede claro, porque iso de estar insultando fino e en castellano non me gusta. O sea, volver á política dos anos 80, 90 que eu conocín, desas que daban pena nos plenos, non quero volver, aunque se haga en castellano. Eso tamén quero que quede o suficientemente claro, porque o joder suave en Larín non gusta. Eu non sei no Martulo. En Larín non gusta. Despois, decirme que engañamos. Se quero ser benévolo, penso que é seducir, porque é un sinónimo. Somos sedutores, non engañamos, temos a capacidade de seducir. Pero se se está facendo polo lado feo de engañarnos, non engañamos. Decimos a verdad, sempre. E ás veces temos que mordernos a lengua porque a verdad doi. E moitas veces nos perjudica, pero a pesar de todo, decímola. E podemos presumir de moitas cousas, pero de que engañemos, de momento, non. E que se me chame vago, pois bueno, tampouco me gusta. Eso de que la desidia. No, mira, se me queres chamar vago, chámasme vago. Eu entendo que deso a mellor entendes moito. Pero eu non son vago. E os meus compañeiros están demostrando tamén o mismo, de que non son vagos. Entonces, eso de soltar así pulladitas, pois non me gusta. Independientemente do filosófico que o queiramos poñer ou do refinado que o queiramos facer. Hai que empezar a ser un home aínda que esteamos jubilados. E ser serios e non andar con esas caralladitas de neno de 18 anos que está no colegio na súa tesis doctoral. Vale, moitas gracias. Bueno, Una cuestión por alusiones de. En preguntas, terminamos las preguntas, vamos a contestar. Sí, un segundito, simplemente. Antonio Patiño no fue candidato en ningún momento del Partido Socialista de Arteixo. Es bien, importante aclarar. Vamos a contestar ahora. Mira, un poco, Surso, sobre el tema que ya lo explicó y lo explicó muy bien Inés, sobre el tema de las tasas de la escuela de música, es o mantenemos la actividad y si mantenemos la actividad hay que cobrar las tasas o los trabajadores de la empresa se tienen que ir al ERTE. Esas son las dos. Eu simplemente comento que, bueno, explicadeo ben ás familias e aos usuarios e usuarias, non? Es que era la única posibilidad, y acuérdate que habíamos hablado de distintas problemáticas, de distintos ERTES que podía haber aquí, y hemos intentado mantener lo máximo posible. Y esta era uno de los condicionantes. Es que, vuelvo a decir, los usuarios pagan 12 euros y el coste del servicio para el Concello son 100 euros al mes. 12, 100 euros al mes. Y que el Concello ha tenido que asumir también íntegramente a pagar el contrato para, de esta manera, que los trabajadores no vayan al ERTE. Sobre el tema de los paseos, ya varias veces me lo preguntaste, tienes razón, decirte que la pasarela del Rañal ya está reparada. ¿Qué pasa? Nosotros no estamos de acuerdo con ese material de la pasarela del Rañal y de otros sitios y por eso no vamos a proceder a hacer una renovación completa. Vamos a arreglar, en este caso, como habéis dicho y tenéis toda la razón, para que no haya ningún desperfecto. Pero hemos solicitado a la Costas el cambio del material de esa pasarela, porque si no, vamos a estar constantemente, al mes y pico, vamos a estar constantemente pues reparándola otra vez. Vuelve a haber actos vandálicos. En Conbouzas se reparó la barandilla y la volvieron a romper algunos de los usuarios que había allí. E se en el Rañal, si podemos ir a un material que nos permita compatibilizar también con el uso de los tractores de limpieza, lo mismo que en Sabón. Entonces, ahora, en estos momentos, y ante un poco también los atrasos por el tema del COVID, vamos a hacer mantenimiento y conservación y planteando un proyecto de futuro de modificar el material, porque si no, de verdad es que es un gasto continuo. La madera no puede estar allí porque no soporta las actuaciones ni el paso un poco de los mantenimientos ni de la gente. Luego, Antonio, de verdad que no te quiero ofender, no te quiero faltar al respeto. La lealtad, como dices tú, me vuelvo a reiterar, creo que es la cuarta o quinta vez que te vuelvo a decirlo. Me ofrezco para, oye, cualquier tema o cualquier pregunta que quieras hacer antes de que la presentes en el pleno, nosotros te demos la información. Porque lo que dices tú, la lealtad, ¿hablaste con la familia propietarios de la sala de fiestas Eva? Lo primero que tiene que hacer un político del 2020, no de los años 80, como dice Alberto, hablaste con la parte interesada, Antonio, con la familia, porque la situación, y es lo que dice Alberto, y nosotros establecimos negociaciones continuas, complejas, con dificultades, y pues un poco pues intentando llegar a un acuerdo que para nosotros también era difícil de cumplir, intentando no perjudicarles tampoco a ello en el futuro aprovechamiento del propio edificio. Eso se lo preguntaste a la familia la situación y efectivamente llevamos 3 años con negociaciones y la familia, y desde aquí quiero dar mi agradecimiento público, ha presentado el proyecto de demolición que lo van a asumir ellos. Va a ser asumido por la propia familia, que Alberto, el concejal, en los próximos días o en las próximas semanas les dará la autorización. Pero ojo, y también, y no quiero disculpar tampoco a la familia ni nadie, tienen el problema de que para poder hacer esa demolición hay que hacer los desenganches de los cables de Fenosa y Telefónica. Y ojo, dificilísimo contactar con ellos. A lo mejor la familia en 1 o 2 semanas estaría dispuesto a demoler la sala de fiestas Eva, pero si no tiene las autorizaciones y los permisos por parte de Fenosa y por parte de las suministradoras, no lo va a poder hacer. Pero quiero agradecerle la presentación del proyecto y la asunción por parte de la familia después de las múltiples negociaciones. Aún así, hemos hablado con ellos para la posibilidad en el momento que esté totalmente demolido y una de las actuaciones que queremos hacer, que es colaborar con los propietarios para facilitar el aparcamiento en el centro de Arteixo y que también no se han negado a que un posible futuro podamos negociar. Entonces, yo, Antonio, de verdad, que me preguntas a mí, te lo contesto, hablas con la familia, te lo van a contestar toda esa situación. Hay cosas que yo, a ver, en todos estos años, 9 años que he estado aquí, que yo me ha dejado más alucinado, ¿no? Yo, esta pregunta, y en parte también, como dice Alberto, claro, que se pongan una pregunta, ¿tendrá algún parecido bíblico con el Arca de la Alianza? Como recordarán, según narra el libro del Éxodo de la Biblia, este contiene las tablas de los 10 mandamientos escrito por Moisés. Yo, cuando leí este Moisés, pensé que era su compañero Moisés Rey de aquel tiempo. Yo pensé que se estaba refiriendo a Moisés, al Moisés de Arteixo. Pero bueno, creo que en este caso se refiere a Moisés el profeta, ¿no? Y claro, que después insista, hable de no le quiero faltar al respeto, que no le parezca mal. Claro, que hable en estos términos. Usted parece que está haciendo esa política de los años 80, política de falso profeta, que claro, que un poco también como decía en este caso Alberto, usted en los años 80 abrazó el socialismo, parece que esa ideología no le debió convencer, no le gustó, después, posteriormente, se pasó a Alternativa dos Veciños, ideología comunista marxista, parece ser que tampoco le convenció esa ideología y que ahora da el salto y estará buscando, pues no sé, otro tipo de ideología, otro tipo política. Y en Arteixo hay una cosa que tienen muy grave, que lo tienen muy grabado los vecinos, es que no aceptan que la gente vaya cambiando de ideologías y que vaya buscando falsos ídolos y falsos profetas. Y entonces, y sobre todo, en lo que me afecta a mí, mira, me han pedido la dimisión, me han pedido múltiples cosas, me han insultado. No, no hablo de los compañeros, la dimisión o lo que sea. Pero bueno, es la primera vez que me acaban de pedir excomulgar. Es la primera vez que me acaban de pedir excomulgar. Y que me lo pida usted, pues me parece totalmente descabezado todo lo que está un poco diciendo. Porque de la excomunión, al final usted no se va a convertir en un falso profeta, usted se va a convertir en un inquisidor. Y usted, de pedirnos la excomunión a pedirnos que nos quemen en la hoguera, hay solo un paso muy, muy pequeño. Y pasará a ser, en Arteixo, no el profeta, sino el inquisidor. Y yo creo que eso, como dicen en mi pueblo, como me dicen na miña terriña, en galego, unha cousa é predicar e outra dar trigo. Y cuando usted se refiere a Moisés, que se refiere a Moisés, hombre, le quiero recordar que Moisés tardó 40 años en llevar a su pueblo a la tierra prometida, 40 años. Y usted aquí nos está ya atacando o pidiendo la excomunión por 1000 días por el tema de una negociación de una propiedad privada con unos particulares. Hombre, Bueno, se nos ceñimos a respostas, por favor, porque Vale, no, no tengo nada más que decir. Esperemos no tardar 40 años como Moisés y bueno, pues en ese sentido. Y recordarle que a día de hoy el único excomulgado ha sido usted, que ha sido excomulgado de la Alternativa dos Veciños, que Gelo lo ha excomulgado. Ahora tiene que buscarse otra ideología, otro falso ídolo, otro falso profeta. Nada más. Mirar, sí. Por alusiones puedo intervenir, señora. Levantamos, no, esto solo levantamos la sesión, terminamos el pleno. ¿Vale? Carlos, quería hacer una pregunta. Sí. Un Mira, Pero dejar de grabar ya, ¿eh? Espera, espera, Sí. espera. Kiko, Paco, que dejen de grabar.